como vicepresidenta. Digo que é unha honra, un prazer e unha emoción por múltiples razóns, non? A primeira porque se son aficionada a algún arte visual creo que a fotografía, e a segunda porque Ana Turbao forma parte da historia do Consello da Cultura Galega, de alguna maneira. As persoas que estamos próximas ao Consello dende hai anos, pois non sei se Ana nos acompañou ou nos acompañamos a Ana, pero de alguna forma está nas nosas vidas, non? Está nas nosas vidas fundamentalmente a través das súas imaxes e tamén porque algunhas persoas pois permitiron efectivamente dar a coñecer esas imaxes en Galicia. Algunhas delas nos acompañan hoxe aquí, especialmente Natalia e Margarita, pero sobre todo a min emocioname e honrame abrir esta xornada porque eu creo que este país ten unha débeda de gratitude con Ana Turbao, non só porque fose tan xenerosa que deixase o seu legado ao Consello da Cultura Galega, que estamos xestionando e explotando, no mellor sentido da palabra, con tanto proveito, con tanta satisfacción íntima tamén, grazas ao seu fillo, Dani Soler Turbao. Decía que, sobre todo, temos unha débeda de gratitude con Ana Turbao, creo, porque nos enseñou a ollar diferente, a ollar diferente o país e a ollarnos diferente a nos mesmas, que é moito. E enseñounos a isto porque nos ensinou a ollar o que non se vía, aquilo que estaba un pouco fora de foco, por decirlo de alguma maneira, que non formaba parte da nosa realidade, que non formaba parte da realidade galega e que de algún xeito era alleo, polo tanto, a nosa identidade, non? Todo isto que estou dicindo son, de algún xeito, palabras maiores, son consciente, pero o legado fotográfico visual da Ana Turbao pois ten esa capacidade, tivoa históricamente, xogou ese papel históricamente, diría que dunha forma casi epifánica, como unha sorte de revelación. E eu confío moito en que siga a xogar esa función no futuro. Creo que a ollada da Ana Turbao vai ser fundamental, imprescindible para construir o coñecemento das vindeiras xeracións do que somos e do que fomos. Así que, pois, sin máis, vamos a abrir esta sesión de traballo, de emoción, de pensamento, de goce artístico, de moitas cousas ao mesmo tempo. Moitas grazas pola súa presenza, por acompañarnos. Moitas gracias a Dani por todo, xa sabe el, por tanto que lle debe esta casa, e ten precisamente el a palabra en primeiro lugar, e despois terá Margarita Ledo, que é, pois, a argalleira maior de todo isto, casi deberíamos dicir, e xa para, de algún xeito, abrir paso á parte académica. Boas tardes, gracias por estar aquí. Lo voy a intentar. Alguén díxome hai pouco que a imaxe da fotografía basease na luz. É por iso que se le daba tamén a Ana fotografía, porque miña nai era luz. Quien nos conoce sabe que yo y Ana nos llamábamos Ana y Daniel. No la llamaba madre, no la llamaba mami, no la llamaba Nai, no la llamaba mamá. La llamaba mamá cuando las cosas iban mal y ella lo necesitaba. Y ella me llamaba Daniel cuando yo había hecho algo malo, pero eso es otro tema que no tiene nada que ver con lo que nos lleva aquí. Teníamos una relación muy cercana, especial, ya que por mí siempre lo digo con una palabra que la gente me dice, no lo digas así, pero a mí me gusta decirlo. Yo soy el culpable de que Ana dejara la fotografía en 1980 y siempre fui consciente y por eso tal vez teníamos una relación tan cercana y especial. ¿Y por qué dejó la fotografía? Por ser madre, por tenerme a mí. Y algo me dice que ojalá en 2025 esto fuera algo que nos sonara a antigüedad y que ya no pasara. Y yo creo que a Ana le gustaría que hoy lo reivindicara. Pero realmente nunca dejó la fotografía, ni la fotografía nunca dejó a Ana. Y con el tiempo volvió a su arte. Y con el tiempo ella, muy gracioso porque me presentaba a sus compañeras fotógrafas como, mira, este es Dani, mi mejor fotografía. Y eso es algo que como hijo, es una absoluta pasada. Todo volvió a estar en su lugar. Supongo que esta relación tan especial es la causante que haya sido tan fácil hacer esta, aunque dolorosa y forzada transición
a relacionarme con todos vosotros y a preservar, que es algo que creo y he priorizado ante todo, que las relaciones con Galicia seguirán siendo tan personales. Y os tengo que agradecer pues, al Consello, a toda la gente que hoy va a hablar, a toda la gente que estáis aquí, que me lo hayáis puesto tan fácil. Más de una persona de las que está aquí me ha dicho una de las cosas más bonitas de mi vida, que es que guay poder hablar contigo, porque parece que un poquito de Ana sigue aquí y eso es algo que es impresionante. Me siento mejor que Amancio Ortega, me siento la persona más rica del mundo, ya que no todo el mundo puede retornar de una manera tan inmediata el cariño, el amor y el respeto por una madre como yo estoy haciendo. Y sé que eso me hace, lo voy a recordar toda la vida, aunque cueste, aunque seguramente no haya entendido nada de lo que esté pasando, estoy aquí intentando hacerlo lo mejor posible y como quisiera mi madre, y eso es algo que considero de verdad un absoluto lujo y me siento millonario. Dicho esto, Ana nos ha puesto deberes a todos y a todas, ¿de acuerdo? Mucha de la gente que va a estar hablando hoy va a ser partícipe, ha sido partícipe los últimos meses, años, pero ahora tal vez también tenemos que empezar a entender que empieza una nueva etapa en la que creo que lo que tenemos que pensar es que tiene que ser como si Ana nunca se hubiera ido, que Ana llegue donde tenía que llegar y ese es mi compromiso con ella y me gustaría que fuera el vuestro. Y por último, y hoy le he dicho a alguien, vais a llorar. Mucha gente me ha preguntado durante los últimos meses cómo Ana conseguía esas fotografías, cómo conseguía sacar el alma de las personas, cómo conseguía a veces sacar el dolor, a veces más el dolor que la alegría tal vez, pero cómo lo hacía. Y un mes y poco antes de irse me dio una masterclass de fotografía, seguramente de la manera que nunca mi madre me había enseñado. En febrero, ella se fue un 19 de marzo, mediados de febrero ya tenía una enfermedad que se llama Parkinson, tenía controles de neurología cada 6 meses y nos tocaba uno de esos controles. Ella, bueno, pues el año después de que nos dejara su pareja Lorenzo y mi padre, no estuvo bien, pero sí que mucha gente, además, o casi todo el mundo que va a estar hoy aquí hablando lo sabe, había empezado. Yo creo que Ana se había reinventado y por primera vez teníamos una Ana absolutamente libre en todos los aspectos, ¿no? Y llegó al neurólogo muy contenta para poder decir al neurólogo, oye, me encuentro mucho mejor. Y ¿sabéis esas salas en las que llegas, que hay una pantalla con unos turnos absolutamente aleatorios, Z3JK, para que no sepas si has llegado antes o después, ¿no? Estábamos en la sala de espera, iban pasando números, y de golpe llega una mujer mayor, iba con unas muletas, seguramente el caso de Parkinson más cruel que he visto en la vida, no me atrevo a ejemplificarlo, pero a ver si os lo puedo poner en la cabeza. Los brazos volaban, no te podías acercar a menos de 1,5 metros de esta señora porque te llevabas un muletazo en la cara, os lo digo así de claro. Esa señora empezó a pedir, oye, me encontré al médico y me ha dicho que pasara porque hoy me encuentro muy mal. Y la persona que había en administración no le hizo mucho caso. Esa señora acabó llorando. Toda la sala de espera, pensando, imaginaros lo que os he contado, no sabían si era una enfermedad o que era una señora pues, que tenía algún problema mental, por ejemplo, ¿no? Ya sabéis que estamos en una sociedad que últimamente la gente mira a otro lado porque igual si ayudo me meto en un lío, ¿no? Y me incluyo. Se puso a llorar la señora, pero de verdad, o sea, una cosa absolutamente tremenda, hasta que hubo un momento que se sentó porque no podía estar más de pie. Y entonces mi madre me dijo, Dani, ayúdame a levantarme. Y dije, no lo hagas. Que sí, ayúdame. Y hizo así como, si no me levantas tú, me levantaré yo. La ayudé, se sentó al lado de esa mujer y fijaros la secuencia que os voy a acabar de decir. La miró, le acarició la cara y le cogió las manos, como tantas fotografías de Ana, y le dijo, no estás sola, ¿qué te pasa? Y mágicamente toda esa sala quedó en silencio. La mujer miró sus manos, la miró en los ojos y le dijo, tú también lo tienes, ¿verdad? Y le dijo, sí. ¿Desde cuándo? Pues mira, me diagnosticaron hace tanto.
Y dice, pues a mí me operaron y mírame cómo estoy hoy. Y yo estaba delante diciendo, le acaban de decir seguramente lo más cruel que le hayan dicho en la vida. Y mi madre se mantuvo ahí. Y le dijo, tranquila, cuéntame, ¿qué pasa? Tenía una situación en la que se encontraba mal. Su marido estaba enfermo, no podía estar con ella. Como tantas otras fotos de Ana, es que fue absolutamente increíble. Empezaron a hablar y la mujer dejó de temblar. Y se quedó tranquila y dejó de llorar. Y entonces la pantalla marcó nuestro turno. Y yo me levanté, la acompañé, yo no podía soltar palabra porque me rompía a llorar. Y le dije, Ana, y me dijo, está bien, Dani, está bien. Y seguimos para allá y mágicamente el turno salió el de la señora. Y le dije, Ana, ¿la puedo ayudar? Y dice, sí, vete tú. Y la acompañé y la llevé al doctor que la estaba esperando. Y al irme me dijo, ¿pero dónde vas? Digo, yo soy un chico que estaba en la sala de espera. Me dijo, esta señora no puede estar sola. Y volví a la sala de espera. Y todas esas, entre 30 y 40 personas, estaban en un silencio sepulcral. Y os juro que nadie os verá o os mirará en la vida con tanta admiración como yo sentí que me estaban mirando ese día. En ese momento, fijaros, mujer mayor, seguramente cumpliendo absolutamente todas las premisas de fotografía de Ana, debilidad, enfermedad, todo, toda esa situación, un mes antes de morir, ella la llevó al extremo y de una manera absolutamente humana y desinteresada. Así que, ¿qué os voy a decir? Sí, me siento la persona más afortunada del mundo, aunque no tenga a mi madre. Gracias. Gracias, Dani. Voume agarrar a unha cita para romper a bágua que está a piques de sair. Unha cita que eu utilicei máis veces alrededor da foto e sobre todo das fotografías de Ana Turbau, que é de unha autora de Marie-José Monsen, unha francesa que eu sigo moito porque é unha especialista en imaxes, pero sobre todo unha pensadora da imaxe, e di así, cada quen dá e abandona a súa imaxe como toda a vida se dá e abandona a luz para vivir na mirada dos demais. Este vivir na mirada dos demais é o que a min se me veu o maxín unha e outra vez cando pensaba na homenaxe a Ana. Esas fotos que podes abrazar, titulábamos, non? Cando ela se foi, que é o mesmo abrazo que ela lle daba a ese real que se convertía nunha fotografía. E que lle dá título ao que vai ser a segunda das sesións, porque realmente, como sabedes, e aproveito para presentar un pouco a sesión, porque o tempo aquí é curto sempre. Entón, a primeira sesión, que vai ser máis arredor da xeración de Ana, con algunha variante que sempre se fai, algún excurso, pero a segunda é xusto variacións, vivir noutras olladas, e sí que aí entran fotógrafos, fotógrafas, galeristas, xestoras de fotografía, que a través das que vai vivir e se vai expandir e vai estar accesible tamén o traballo de Ana, como está no propio legado que deixa o Consello de Cultura, e que é un acto de amor máis de Ana e de partilla con Galicia, que ela quixo tanto e que Galicia quixo tanto tamén a ela. Entón, se vos parece, Dolores, a vicepresidenta do Consello, e Dani. Empezamos, entón, se vos parece, chamamos a mesa as persoas que estean na sala, que van participar, que son, lemos por esta orde, Pepe Baeza, César Portela e Ana Cabana. E empezamos a traballar. Empezamos a traballar. Moitas grazas. Entón, eu paso... Empezamos a traballar e a movernos. Isto todo... Aquí isto, nos estamos pasando o tempo xa, verdad? Está pasando o tempo. Pon eso.
Vanche poñer o nome. Si, pero é mellor... Séntome aí porque Sí, eu sei que por que la pasa? Claro. O este o deixo. Bueno, claro, porque non chama moi. Ai, non me mola nada. Non te goles, portugués. É transmontano. Bueno. Mirade, vamos a ter que viciar os tempos, Vamos ter que viciar os tempos porque xa nos pasamos. Xa vos pasas. Pero, bueno, sodes disciplinados. Bueno. Ben, comezamos relatando unha ausencia. César Portela non pode estar connosco, mandounos un texto e pediume que o leese no seu nome, e tamén pediu que estuvese proxectada aquela imaxe, que é unha imaxe de destrucción, que aparece tamén no texto, cando Ana, sobre todo, fotografiou autopistas, a construción da autoestrada, a famosa, e que sigue a ser realmente e tenebrosamente famosa, AP9. César, sabedes que é arquitecto, foi e é un grande animador cultural, responsabilizouse de cargos institucionais no propio Colexio de Arquitectura, é un tipo comprometido a nivel político, pero hoxe está aquí como amigo, moi amigo de Ana e de Llorén Solé. Pasovos a ler o texto lido na inauguración da exposición a intimidade da imaxe que fixemos no ano 17 no Salón do Artesanado de Fonseca a partir do legado depositado no Consello da Cultura. Os seres humanos ao longo da nosa vida habitamos tres casas. A primeira é o noso corpo, a segunda a nosa casa, a casa familiar, e a terceira a casa social, a aldea, o barrio, a vila, a cidade que frecuentamos. Unha cuarta podería ser o mundo, e deica pouco unha quinta podería ser o universo. A primeira é a máis importante, estamos a falar da saúde do noso corpo. Séguelle en importancia a segunda, a casa de cada un, o lugar onde vivimos rodeados da familia. Nela transcorre unha parte moi importante da tua vida, nela morren os teus pais, nacen e se crían os teus fillos. A esta segunda casa refírese esta fotografía que plasma a angustia que mostra esta muller dentro da cociña da súa casa, en tanto que unhas máquinas excavadoras destrúen para construir unha infraestructura. A autoestrada do Atlántico. Tamén capta a angustiosa mirada do can que desde o exterior contempla a situación que acompaña a súa dona. Dicía Aldo Rossi, amigo e un arquitecto, como sabedes, que foi o que influiu moito nas novas xeracións de arquitectos en Galicia naquele tempo, nos anos 70, amigo e admirador de Ana Turbao e que se coñeceron aquí en Santiago no ano 76 con ocasión do primeiro Seminario Internacional de Arquitectura, que, citamos, os lugares viven na realidade, pero tamén na imaxe que se creou deles. E a imaxe que creou Ana, coas súas fotos do pobo galego, polo menos dunha parte deste pobo, é a dun pobo que defende o seu, que loita e se enfronta con aquilo ou aqueles que queren oprimilo, explotalo, sometelo, privarlle do medio no que viven, e que, o que é aínda peor, pisar os seus dereitos e privarlles da súa dignidade. E estas imaxes que nos ofrecen as fotografías de Ana deberíamos contemplalas frecuentemente, interiorizalas e telas en mente como un valioso referente. Alguén dixo con razón que unha foto conta o que está diante da cámara e tamén quen está detrás. Tamén alguén dixo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. As imaxes que nos regala Ana Turbao, como todas as dos grandes fotógrafos anseadas, Manuel Ferrol, Sebastião Salgado, Robert Capa e tamén moitos outros galegos, valen máis que 1 millón de palabras. O mesmo paisaxe, o mesmo obxecto ou o mesmo suxeito é fotografado de forma diferente segundo quen faga a foto. Podemos dicir que 1000 fotógrafos de seguro realizarán 1000 fotos diferentes dun mesmo tema. As de Ana están á vista. Son fotos que levantan acta da vida que nos rodea, sen asomo de censura, que rexeitan o sensacionalismo, o esnovismo, o oportunismo e a moda. Todas elas están plenas de humanidade. Non podo falar de Ana Turbao sen mencionar a Lorenzo Soler. Ana e Lorenzo son unha parella que entraron na miña vida como un agasallo hai máis de 40 anos. Dun e doutro habería que destacar o seu altísimo nivel profesional, aínda que sexa unha redundancia pola miña banda mencionalo porque está á vista.
Hoxe, inda que brevemente, gustaríame apuntar a súa calidade humana e a súa xenerosidade, que tiven ocasión de contemplar e gozar ao longo dos anos, e no medio do fragor de 1000 batallas, a loita contra a autopista do Atlántico, o film Unha navallada a nosa terra, a loita do rural galego pola propiedade dos montes, o film O Monte Anoso, as vivendas de xitanos en Campañó, xitanos en Romancero, o primeiro Seminario Internacional de Arquitectura, etc. Ana e Lorenzo, dovos as gracias no meu nome e tamén deste pobo galego por participar dos nosos problemas, asumilos como propios e por regalarnos este tesouro fotográfico que fará indeleble unha parte da nosa historia plena de dignidade. Aquí sempre seguides, tendo a vosa casa, moitos, moitos, moitos amigos. Gracias. E continuamos a sesión con Ana Cabana Iglesia, que é doutora en Historia e profesora no Departamento e na área de Contemporánea da Universidade de Santiago, é estudiosa da Historia rural e forma parte do grupo de investigación de referencia competitiva Istagra, estando vinculada, ademais, ao CISPAC, o Centro de Investigación Interuniversitario dos Paisaxes Atlánticos Culturais. Ten feito achegas sobre as actitudes sociais e a conflictividade durante a ditadura franquista, por lo tanto, pensade que estamos tamén remetíndonos a moitos motivos das fotos de Ana e a transición cara á democracia, sobre os comúns e sobre a historia das mulleres. Tuve estadías de investigación en diferentes centros, como o London School of Economics, a Universidade Nova de Lisboa, a Autónoma de Madrid, a Pablo Olavide de Sevilla, o Instituto de Historia da Universidade de Lisboa, profesora invitada na Hofstra, espero que se diga así, porque é un título moi raro isto, Hofstra University ou na New York University. É que Hofstra é raro, non? Vale. Puxeron así. Hostia. Diana. New York University. Entre as súas últimas publicacións, Luisa Cuesta Gutiérrez, primeira profesora da Universidade de Santiago de Compostela, do Servicio de Publicacións da propia USC, do ano 25, e Mujeres e Agricultura en la Política Española del siglo XX, en coautoría de Editorial Cátedra no ano 24. A súa palestra, a súa fala, que temos sin título no prospecto, vai a tratar da súa relación con Ana. Todas as persoas desta primeira sesión e as da segunda tivemos relación con Ana en diferentes ámbitos e en diferente momento, do valor do seu traballo para a investigación histórica, que é unha das cousas e un dos seus materiais, e do modo de retratar e de darlle visibilidade a esa outra muller na sociedade galega e que, polo tanto, tamén rompe co relato oficial de transición e soergue e fai emerxer un outro relato que ten que ver co seu compromiso persoal e profesional coa liberdade e con romper as regras cando é necesario, que é o propio que fixo, que despois o veremos na foto xornalismo. Ana, grazas e cando queiras. Gracias. Bueno, quería agradecer ao Consello e a Margarita Ledo polo convite a estar hoxe aquí. Eu son o verso disonante claramente nesta mesa. Eu non podo... Sí, porque non podo presentar unha vida de amizade, moitos anos compartidos, non é o caso, non? Eu veño en nome da xente que tuvemos a fortuna de cruzarnos na vida de Ana Turbao, breve ou non brevemente, non? Pero que efectivamente non compartín unha amizade longa con ela, non? O meu é outra perspectiva como van ver. Eu conocín a Ana Turbao de maior. Eu conocín a Ana Turbao, vou dicir, sei a data exacta, non? Collín estas fotos de moitos dos xornais que anunciaron tristemente o seu falecemento, ese día de San Xosé, non? E quería traerlles esta foto, que é de Adra Pallón, que falará despois, que me mandaron eles, creo que me mandou ela, que lle sacara a Adra Pallón, conocina así, conocina maior, conocina co pelo cano e conocina enferma. Conocina co seu andador, que se intúe aí no tal, ela xa non se tiña unha mobilidade grande, para moverse certas distancias xa necesitaba claramente tanto apoio como soporte para andar, non? Ese é a Ana Turbao que conocín eu. Era bella, estaba enferma
e nunca vin a naide con tantos plans de futuro. Esta muller contoume que inmediatamente se iba a poñer a traballar, iba a retomar temas, porque as mariscadoras aínda daban para máis, o poblacionamento xitano do Vao necesitaba claramente outra revisita, e as fotos que sacaran nos anos 70 tamén había un traballo que facer expositivo e demais que me foi comentando, que era abrumador o plan de futuro desa muller que eu coñecí, non? Eu iba a coñecela no personal un día en Lugo, no vello cárcere. Eu tiña sabido dela, falado dela, pero iba a ter o luxo de conocela en Lugo, no vello cárcere, que é un lugar ganado para a memoria pola cidadanía. Neste caso, a institución foi o Concello de Lugo, que a mantén aberta como un centro cultural e un centro de memoria, e ali o Consello da Cultura Galega iba a facer unha exposición que se foi repetindo, como saben, xa estuvo en Santiago e en outros lugares, que é a intimidade da imaxe, con obras moi conocidas dela, que tirara aquí entre o 75 e o 79. Pois o 5 de xullo fixose esa inauguración no vello cárcere do 24, estamos falando, non? E Adra Pallón tuvo a idea de que esa exposición tiña sentido se facía ademais quizá algo a maiores. E para o algo a maiores contactou comigo con unha idea clara, que era a idea de presentas a Ana Turbao, que sei que che gusta, e vala conocer. E entón, eu sempre me pasa, ou mellor me pasa hoxe incluso aquí, que cando me dicen vala presentar, bueno, foi máis menos comedida, pero despois cometeu un error nesa chamada que foi dicir, e falas do que queiras. E non me deu un tempo, ninguna medida. E falei do que quixen moito rato, non? Aquí son algunhas das fotos que teño con ela, aquí non a verán. Ela estaba atenta, estaba moi preocupada porque levaba o que levo sempre, que eu escribo máis menos mal, pero nunha libreta, e despois saco os folios, que queda dunha cutra eminente, que todo tras, pero eu fago así, e traía así, e facía un pouco de vento, e a súa preocupación era que me levara o vento as notas. Entón, todo o tempo que eu falei, estuvo como sosténdome para que aquí está, non te perdas, vas ben, tira aí, dicíame. Entón, eu iba seguindo. Isto tuvo lugar o 4 de xullo de 2024 nunha praza que a cidadanía de Lugo tamén acababa de gañar os coches, que é a Praza da Mosqueira. O Lugo está circulado, como saben, temos unha muralla romana e hai o círculo que se facía, que se facía en coche. E durante hai pouco tempo, unha parte xusto diante da Mosqueira fixose peonil. Entón, ganouse unha plaza na que tuvo lugar este acontecemento fenomenal. Era xullo, non facía mal día e estaba cheo, como poden ver. As fotografías son ben claras do numerosa xente de todas as idades, de todas as clases sociais, de todos os intereses que ali se deron cita. Deronse cita para ver e para escoitar a Ana Turbao, porque ver as fotografías de Ana Turbao é unha maravilla, escoitala era unha absoluta delicia, un absoluto placer. E quedáronse prendidos, esta xente que saca os cans ou que dá un paseo, e que si, hai algo ali na Mosqueira, e sigue andando. Casi ninguén seguiu andando. E se seguiu andando era porque era o meu turno de palabra, pero no dela non seguiron andando. Foi absolutamente maravilloso. Quería comentar que nesta amizade que se tratou tan pouco tempo, dense conta que estamos falando do 24, cando eu a conocín, nestes pouco tempo, a verdade é que sí, que era, porque digo, era tan fácil caer nas redes de Ana Turbao, porque era absolutamente amparadora da escoita da persoa que tiña enfrente, todo de calquera lle parecía interesar, prestaba atención, era absolutamente empática e era absolutamente... Eu que era moi gastadora de cariño, como se gasta cariño con alguén que non conoces de nada e probablemente non poidas ver. A mí foi do que máis me chamou a atención da súa persoa. E nesta amizade que digo, non sei se merece tal nome, que durou pouco, que no personal, no trato directo, foi moi puntual, de varios días, pero sí no WhatsApp e sí nas chamadas de teléfono fomos máis intensas, digamos así. Eu fun quen de probar como tuvemos unha relación enormemente desigual. Eu pedía, ela daba. Esta foi a nosa relación. Fixo dúas peticións, sobre todo, vou falar da primeira. Na primeira eu conteille, cando ela me dice, e tú, Ana, entonces, tú que? Que haces? A que te dedicas? E digo, pois, en historia, aquí estamos, facendo o que se pode, dou clase e demais, e agora está a punto de, estou cerrando un libro con unhas compañeiras da Universidade de Granada sobre mulleres rurais. Bueno, fíxome contarllo de pé a pá.
E despois seguimos falando en diferentes conversas sobre a temática, sobre as mulleres rurales, sobre o século XX, sobre España, sobre Galicia, sobre o que ela vira, sobre o que ela entendía sendo unha muller de orixe urbano, e chegou un momento que lle dixe, pois como estás agora? E digo, estou aí coa portada, e estou negra porque, claro, é todo o século XX vai o libro, entón aquelas fotografías que temos do Servicio de Extensión Agraria non chegan ao século XX que estudo eu. Outra foto que temos de non sei que non é exactamente boa para principio do século, non sei que facer. E dice, es que se te gustara alguna delas mías, eu pensando, non me gusta alguna das súas. E mandoume a través de Adra que sei eu de fotografías nas que ao mellor ele entendía que podía encontrar algo que me gustara. E ao final regaloume, e a palabra regalar, ela foi moi insistente, esta te la regalo yo, esta te la doi yo, como era ela, sobrada de cariño, sobrada de amabilidade, sobrada de xenerosidade. E regaloume esta, que foi a que escollemos eu e as miñas compañeiras para ser a portada deste libro de cátedra, que é da súa colección Mujer e Silencio, Calatañazor de Soria, unha muller que está limpando nas lentellas e que nos daba a vida para ese estudio das mulleres que cuidan, das mulleres que traballan no agro, nas mulleres que cociñan, nas mulleres que embellecen traballando para os demais. Pero eu coñecía a Ana Turbao de antes, non en persoa, pero son historiadora, e todo o seu traballo sí que me tuvo importancia para axudarme a entender o período que eu estudo, que, como dixo Margarita, é o franquismo e a transición. E eu oíno xa antes, é o verbo que creo que hai que usar. A Ana Turbao regalounos unha mirada sobre a transición. Regalounos, en todos os sentidos da palabra. E deixou que as mulleres deixaran de estar neste oscuro que os mantiña a historiografía. Porque, vou sacar a favor dos historiadores e historiadoras, moitas veces non é fácil. As mulleres rurais vánsenos en moita documentación oficial, son moi invisibilizadas, entón ten que ver moitas veces outro tipo de documentación, como pode ser a fotografía, para poder velas. E ela regalounos outra transición. Eu entrei na Facultade de Historia cun discurso sobre a transición. A transición fora un proceso de cambio vivido despois da dictadura franquista que pilotaran as élites franquistas, que de repente descubriran que agora gustáballes e tocaba ser democráticos. Estaba índose ese discurso, que non supera ir ao arquivo, é dicir, unha vez que os arquivos se abriron, unha vez que a memoria oral da xente que ali estaba, empezamos a recuperar eso, desde o punto de vista historiográfico, esa narración non se sostén, é a narración que quería vender o propio réxime de si mesmo, e compramos e temos outra narración. E a outra narración ten que ver co conflito social. Ten que ver con xente que desde o seu descontento, con parcelas moitas veces particulares, con políticas moitas veces moi concretas, puxo cara ao franquismo, a diferentes autoridades do franquismo, o alcalde, o presidente da Diputación, a quen fora, directamente. Pero ese discurso tamén ten o seu. Ese discurso é moi urbano. Ese discurso supón que Santiago, Vigo, Ferrol fixeron a transición. Un pouco Lugo porque tamén tiñamos universidade, a universidade, os obreiros, eses fixeran a transición. E o que nos quedaba aos historiadores e historiadoras é asumir que o resto da xente, entón, nada. Ese proxecto, ese cambio, non fora aí. Ben podían estar dormindo no rural, ben podían estar dormindo nos concellos que non tiñan eso, nin obreiros traballando, nin estudiantes universitarios. E ela, o seu traballo, foi o que permite abrir o foco. Falaba do foco antes... non sei, agora xa non está, pero falábase antes de abrir o foco. E as súas fotografías permiten abrir o foco, permiten ollar a unhos espacios que non estaban no discurso da transición, que é o mundo rural, as diferentes ruralidades. Guísamo non estaba en ningún libro, en ningún estaba Guísamo. E non só entrou Guísamo, senón que entraron as mulleres de Guísamo. As fotografías de Ana son tendenciosas onde se queiran, que é como é a fotografía de calquera que se precie de ser fotoxornalista, a calquera que se precie de ser fotógrafo, calquera que aspira a ser un artista. É dicir, teñen un fundamento, buscan algo, e a súa misión é claramente unha visión de demostrar un mundo rural diferente ao que o réxime permitía ver, a que incluso a memoria social, influída polo discurso do réxime, permitía saber. E permitiu, non eso, tuvo un papel fundamental o Consello de Cultura Galega, o Consello de
cultura galega e o tratamento que fixo ca obra de Ana Turbao en múltiples exposicións, esa fermosísima publicación que se fixo de Ana Turbao Galicia 1975-79, pero tamén outras institucións, o Museo Reina Sofía, que ten toda unha colección que permite ser consultada, non? Quero dicir que houve toda unha labor das institucións que permitiron abrir ese fondo de Ana Turbao, que Ana Turbao sacara fotografías de Galicia e de outros lugares. E a fotografía de Ana Turbao é moi rompedora de estereotipos, frente á muller perfectamente casada, metida na casa, cerrada, facendo de comer, cuidando dos fillos, día tras día, que non é incerta, pero hai outra realidade, que son as mulleres no conflito social, as mulleres na protesta, e así nos las enseñou Ana Turbao. Unha Ana Turbao que foi importante a súa obra xa no momento. Eu, non son tan nova, pero nacín xustamente cando Ana estaba aquí sacando as fotografías, pero imagínome o que tuvo que ser para aquela xeración ver fotografías deste nivel, cando co que sufría, ela contaba todo o proceso que ela facía para sacar estas fotos, aínda no 75 e no 76, todo o que tiña que pasar, como as metía nunha maleta, como as tapaba con non sei que, como facía con non sei quen as levar ao aeroporto, como chegaban á revista Interview moitas veces, todo ese proceso do medo que pasaba ela para facelas e para despois ter esta publicación. Entón, a fonte do momento debeu ser superimportante esa fotografía, pero eu tamén quero facer fincapé, e aquí se fixo xa na introducción, no seu legado para Galicia, no seu legado para o Consello da Cultura Galega, porque permite que de aquí en diante se siga traballando con esta fotografía. De aquí en diante, dentro de 20, 30 anos, calquera persoa interesada na historia da transición teña un referente. Calquera persoa interesada na historia das mulleres de Galicia teña un referente, teña unha axuda na fonte visual que poda comparar, que poda reler, que poda contrastar con outras fontes. E iso é un valor incalculable desde o punto de vista que me toca a min, que é o punto de vista da historia da investigación histórica. E non me parece menor a súa figura, porque falaban antes aquí desta estupenda fotografía que lle dá sentido ao folleto que se fixo, non sei se folleto é a palabra, pero bueno, a esta invitación que o Consello da Cultura Galega fixo a esta homenaxe, e falábamos de que esta foto era preciosa en múltiples planos, e además está feita en Lugo, déxenme presumir, porque unha das frases que me dicía Ana sempre é, dice, es que yo Lugo lo descubrí moi tarde, dice, porque vin algunha vez, pero Lugo como provincia, dice, que estuve moi metida no eixo atlántico, sempre tal, e que importante é simplemente ver esta foto, pensar nunha muller, nunha moza, en términos, nunha moza de 20 e tantos anos que viña de Barcelona, que chega a Galicia e que soupo ver, que tuvo a sensibilidade, que tuvo compromiso político, social, cultural de ver o que viu. Non é menor. Pensar que na xente nova, seguindo este modelo, tamén cabe toda esa responsabilidade que ela se tirou aos seus ombros ao vir a Galicia. Que dicía, é de decirte, Ana, primero, lo que me llamó la atención fueron las romerías. Dice, pero enseguida vin outra Galicia, pero primeiro romerías tirabanme, Pois eso é moi importante. Faláballes antes, e logo vou acabando, faláballes antes de que lle pedín dous favores, O primeiro foi un favor que ela entendeu antes de que tuvera que verbalizar, que era a necesidade dunha foto maravillosa que amañara un libro, porque foi o que me fixo, e a segunda ten que ver con Noelia Baliño, que a temos aquí, a quen lle agradezo que viñera, que está facendo a tese do doutoramento, e está facendo a tese de doutoramento comigo no programa de Historia Contemporánea na Facultade de Historia, cunha bolsa do campus de Lugo da Universidade de Santiago, sobre os centros psiquiátricos durante o franquismo e a transición. Estaba traballando e eu, unha vez, das que falei con Ana, lle dixen, claro, que as fotos están, e podo mandala ao Consello, onde sei que a van tratar ben, onde vai poder ver ese fondo, pero se non che importara a ti dar os teus testemunho dese tempo, deses momentos que pasache tú no psiquiátrico de Conxo, no manicomio, que é a palabra que hai que usar para históricamente, nese manicomio de Conxo, sería un placer. Emocionouse hasta non saber como, porque por fin vou poder falar desto abertamente, fora das miñas amistades, fora de unha presentación que poda facer de fotografía, senón con alguén que faga unha tese. Sentiuse verdadeiramente emocionada de poder axudar nese sentido, de botar unha mão. Noelia fixolle esa entrevista, non aquí, porque ela estaba xa convaleciente dunha operación,
que acababa de facer, creo que estaba aínda na pura, o sea, recuperándose aínda os primeiros días, cando dixo, xa Noelia, xa, vámoslo facer xa, non? E creo que non tardou 2 minutos desde que desconectou con Noelia dunha longa entrevista para chamarme e dicirme, moi bien, Ana, moi formal, moi, lo sabe todo, e dile, por favor, que cualquier duda me vuelva a llamar. Quero dicir, esa axuda, esa sempre, desde o compromiso, sempre ese grado de amabilidade e de prestancia que tiña. Vina por última vez en persoa en Lugo, novamente, o 26 de outubro de 2024. Veu con Adra Pallón facer unha actividade cultural, o campus cultural do campus de Lugo, e saquei estas fotos parralleiras, a diferencia das que viron antes, que son de Adra Pallón, claro, está co móvil ali, para que lles quedaron, recordo que lles mandei os dous a cada un do seu WhatsApp. Había moita xente, eu só recollín ese caso, era toda a planta e estábamos moita xente, e falaba coa emoción que falaba ela da súa obra, non da súa obra, coa emoción que falaba da xente e das paisaxes e dos territorios que saían nas súas fotos, que a ela dáballe toda a importancia. Se a alguén lle gustaba unha foto ou unhas preguntas, non, é que a mí me encantou a foto non sei que, falaballe da persoa a que sacou a fotografía, non con encuadre, non con non sei que, non con linguaxe técnico, senón a emoción e a información que hai detrás dunha fotografía. Esa foi a última vez que eu vin a Ana Turbao. E neste momento fixo toda unha clase magistral sobre o deber de memoria, sobre o deber de memoria en democracia, sobre como as súas fotografías tiñan sentido porque hoxe permitían negar moitas das teorías que a xente nova compra e asume sobre o franquismo e sobre a transición, porque a súa fotografía permitía negar a pasividade e os estereotipos de moitas da xente que reflicte a súa fotografía. Recordei isto e quería traelo hoxe aquí con esta fotografía, esta é a boa, esta é a de Adra Pallón, da xornada esa que lles decía da Mosqueira, que había xente de todo tipo, color, condición e sabor, de todo tipo había. E había esta rapazada. Esta rapazada toda se levantou para falar con Ana Turbao, que estaba cansa para dar fe, porque levábamos tempo, estaba cansa, estaba co seu andador, e aínda así, ali estuvo sorrinte, amable, cariñosa, con toda esa xente. E despois dicíame, non, es que isto a mí é o que me gusta. Dicía, esta xente, dice, é a que merece a pena. Dicíame, porque, dice, vou moito a institutos, sempre que me chaman. Dice, é máis poidera ir aos institutos. Dixo, extrañame moito, porque a mí o profesorado sempre me dice, no, bueno, cando vou entrar sempre me dice, bueno, ten en cuenta a súa edad, ten en cuenta, bueno, prestan la atención que prestan, dice, a mí nunca se me mueven, he de decirte que non se me mueven. A mí esto al final, a mí me atienden, a mí me preguntan, yo es que no sé, a mí esto se me dá, decían. E efectivamente se lle daba, era maravilloso ir a falar coa xente nova, coa xente nova que levaba ali máis de 2 horas, oindo, tendo isto, Entón, eu quería acabar falando desta Ana Turbao, que pouco conocín, co que pouco, moito menos do que me gustara, tratei, pero que logrei ter unha comunicación aberta, confiable, tremendamente cariñosa, e que dá igual unha ca outra, dá igual en vaqueros de campana andando suelta no medio de Santiago, recén chegada a Santiago, que maior, enferma e en Lugo con xente nova. O que hai é unha absoluta ansia de deber de memoria, de compromiso político pola democracia, cando tiña 20 e con 70. E iso é para celebrar. Moitas grazas. Grazas, Ana. Continuamos coa celebración. E neste caso, ten que ver directamente co subtítulo de fotos pensadas para ser publicadas, porque este abrazo que estades vendo que se incorpora á sesión a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez Blanco, pero seguimos celebrando o abrazo e a mesa. E pasamos ao gran ámbito das fotos pensadas para ser publicadas, que é a foto como parte da construción do espacio público, e a través de alguén, Pepe Baeza, que foi moi amigo
e colega de Ana, traballaron xuntos, además, durante unha época en el periódico de Cataluña, e de eso falará cara a fin da súa exposición. Ele é licenciado en xornalismo na Universidade Autónoma de Barcelona e doutor en Ciencias da Información pola mesma universidade. É autor dun libro por unha función crítica de la fotografía de prensa que ten que ver, obviamente, co seu traballo de investigación publicado en Gustavo Gili con unha segunda edición, 2001-2003, o cal digo vos que é unha anomalía nos libros sobre foto e sobre fotoxornalismo, que había moi pouca bibliografía na altura, publicada a botábamos man obviamente, de autores e autoras de outros ámbitos. El foi, obviamente, responde a ese prototipo de teórico con mans, que falaba o insigne Román Gubern, que tuvemos de colega, que eu traballei con Pepe na Autónoma, tuve esa sorte. Bueno, traballamos xuntos e despois coincidimos noutras das súas actividades que vos relatarei xusto ao resumir o seu currículum. Foi redactor xefe de fotografía de La Vanguardia durante 25 anos, ano 90-2015. Foi antes xefe de sección e editor gráfico en el periódico de Cataluña, 88-90. Digo vos que el periódico de Cataluña foi o primeiro periódico cun editor gráfico, porque eu fixen, como son máis bella que a ti, pois fixen a tesi antes e teño este dato. Si son 4 anos. Bueno, 4 anos, yo? No, eu máis bella eu que tú. Que? Que eu son máis bella 4 anos que a ti. Sí. Vale. O sea, xa de acordo con isto, porque eso sei que o periódico de Cataluña era o primeiro que puxo a figura en membrete, non que non existira como oficio, non? A veces os oficios tapados, pouco valorados, pero senón coa figura de editor gráfico. Ali estaba Pepe Baeza. E foi tamén, con anterioridade, fotógrafo do mesmo periódico, non? E tamén do Noticiero Universal, El Xero. Purgatorio. Bueno, pero o purgatorio forma parte da felicidade. Porque daí pode sair de outros sitios do paraíso non, que é un aburrimento. Bueno, seguimos. Tamén foi profesor, obviamente, na Autónoma, e tamén aí coincidimos. Aí sí que coincidimos moito. Un par de añitos, non? Un par de añitos. Un par de añitos completos, longos, sí. E entón, de teoría e técnica da fotografía, de fotoxornalismo, tamén foi profesor despois nos últimos anos, no 2011-2013, na Pompeu Fabra, e no outro lugar que partillamos, eu menos tempo, durante un par de anos, pero ele foi o responsable da sección Imágenes de Le Monde Diplomática en Español do ano 15 ou 25, e aí compartíamos columna, pero fixadevos que el durante o tempo, como era editor da Vanguardia, tiña que asinar con pseudónimos, e que se atopades un tal Silvestre, sabedes que é el. Pero eu sempre asinei con o meu nome. Bueno, Pepe vai nos falar de Ana no contexto de renovación da prensa e da fotoxornalismo e tamén, obviamente, dos trazos da foto de Ana e daquela experiencia en el periódico de Cataluña. Grazas. Pues buenas tardes a todos y todas. Sí, empezaré por la experiencia compartida con Ana. Yo conocí a Ana en el año 1978, los dos como colaboradores del periódico. La diferencia es que para mí era el primer trabajo un poco estable, un poco serio, todo y siendo un colaborador, pero colaborador de cierta asiduidad, y Ana estaba en el mismo caso. La diferencia es que Ana venía de 5 años intensos de práctica fotográfica, era ya una experta fotógrafa, era una gran documentalista, tenía una concepción ya completamente plena y construida de la fotografía que quería hacer. Tenía sus publicaciones todo su trabajo en Galicia, tenía sus publicaciones en Interview, la revista en aquel momento de más tirada, bueno, a excepción de Lola, creo. En el momento trabajaba también en Primera Plana, en fin, era una fotógrafa, digamos, ya perfectamente hecha y consagrada y reconocida, digamos, en aquel momento en el ámbito. Y yo era un pollito que empezaba a trabajar y que todavía no tenía una idea clara, más que la idea un poco aventurera de que ser fotógrafo es divertido y que es mejor que estar sentado en una silla, lo cual además es verdad. Pero, sin embargo, Ana fue una compañera desde el primer momento. Es decir, su estatus, digamos, personal, profesional, su experiencia era inmensamente superior al mío, pero, sin embargo,
me acogió como un compañero desde el primer momento, como un compañero de igual a igual, y de ahí salió una amistad que duró hasta que duró Ana, y seguiría durando si tuviéramos la suerte de volver o de seguirla teniendo aquí. Bueno, habríamos hablado con Margarita que cómo situaba, digamos, a Ana, un poco para repartirnos un poquito los contenidos, cómo situaban a Ana en el contexto de aquel fotoperiodismo de aquella época y de su evolución posterior. Pues vamos a ver, era una época en aquel momento en que creíamos sinceramente que teníamos, digamos, un trabajo de construcción de una cultura visual en la prensa, que teníamos la posibilidad de convertir la fotografía, y hablo solamente del terreno de la fotografía, en un mensaje poderoso que contribuyera a dar a conocer el mundo y transformarlo. Ana lo creía profundamente y lo siguió creyendo siempre, y yo sigo creyendo en esa posibilidad, a pesar de las excepciones que después el contexto profesional nos va aplicando a cada uno. Y aquí decir una cosa muy clara, Dani, lo que tú decías, Ana no dejó solamente la fotografía por ti, evidentemente dejó la fotografía porque quería dedicarse con mucha plenitud a la crianza de su querido hijo, ¿no? Evidentemente. Pero yo creo que Ana supo ver, antes que otras muchas personas, el punto de inflexión en que la prensa estaba cerrando la posibilidad, no es que lo hubiera sido nunca, pero estaba cerrando la posibilidad de convertirse en otra cosa. Estaba viendo todos los movimientos de concentración, de cómo el mundo económico se estaba introduciendo en el mundo empresarial de la prensa, que más o menos hasta entonces había sido un mundo empresarial, evidentemente en un sistema determinado, capitalista, etcétera, pero digamos con unas estrategias propias, y parte de esas estrategias podían pasar, al menos pensamos que podían pasar, porque un nivel de calidad alto en la prensa favoreciera, fuera, digamos, un win-win, y pudiera interesar a los empresarios tanto como a los profesionales, ¿no? Aquello, como sabemos todos, se rompió muy pronto, pero muchos seguimos creyéndolo. Y yo creo que Ana se dio cuenta rápidamente. Y creo que se dio cuenta además por un factor muy clave, y es que en las épocas de crisis, ahora estoy leyendo un libro de Pavel Kohout, que es La hora estelar de los asesinos, donde una novela que recomiendo absolutamente, una novela negra donde explica, o de alguna manera está implícito en la trama de la novela, cómo en los momentos de crisis, en los momentos en que se deshace un modelo, en los momentos en que se produce una transformación, como está pasando ahora mismo, es la hora en que emergen los personajes más siniestros y los personajes, digamos, más traidores incluso a los que habían sido sus propios principios, más manipuladores, más deshonestos, ¿no? Y yo creo que Ana, a través de ver a determinados personajes con los que se iba encontrando en la prensa, tuvo que darse cuenta de que ese momento... muy bien, Marga. Sí. Que quede claro. Quede claro. É que eu son a talonera de PPC. Yo creo que ella tuvo que darse cuenta de que esa transformación, no sé si consciente o inconscientemente, de que el ascenso de determinados personajes dentro del mundo de la prensa era un síntoma de que su espacio, en función de su personalidad, de su honestidad, de sus maneras y sus ganas de trabajar de unas determinadas maneras, le iba a quedar muy poquito espacio. Es decir, estoy convencido de que, es decir, no te sientas totalmente responsable, aunque una parte sí que la tienes. No me quites eso. ¿Perdona? No me quites eso. Hombre, no, te alibero, te aligero la carga. Las dos cosas, sí, por supuesto. Pero yo creo que también ella estaba dándose cuenta de que hay un momento que tal. ¿Qué es lo que pasó? Bueno, en aquel momento el periódico donde trabajamos formaba parte de esa eclosión de la prensa surgida durante la transición. Confiábamos, ¿no? Confiábamos realmente en que la transición, a pesar de saber todos en el fondo que era lo que Ana ha explicado perfectamente,
pero que iba a dejar ahí unos espacios nuevos. En fin, había la ilusión de un cambio. Hombre, por lo menos no teníamos al dictador cerrando la emisión de televisión española cada día por la noche, ¿no?, con su retrato ahí. Algo era algo. Y entonces teníamos la ilusión de que iba a haber un espacio en el periodismo y en el fotoperiodismo para ejercer como mínimo un fotoperiodismo de una cierta calidad, de una cierta honestidad y tal, ¿no? Creíamos firmemente que podríamos construir las secciones de edición gráfica y que funcionaran, porque efectivamente las construimos en un momento dado. Conseguimos que hubiera la figura teórica de los responsables de fotografía, pero bueno, pues claro, una figura teórica que luego no tiene los instrumentos ni los medios para aplicar tal, pues se ha quedado en eso, se ha quedado en una declaración simbólica, darles un caramelito, que se queden contentos los fotógrafos y mantengamos las estructuras tal como están, ¿no? Nunca llegó a cuajar en esto. Teníamos unas referencias externas, ¿no?, en aquel momento. También Ana las tenía y hablábamos de ellas, porque con Ana, además de compartir trabajo, pues íbamos y hablábamos de política, de nuestras vidas y, por supuesto, de fotografía muchísimo, ¿no? Y hablábamos de las agencias cooperativas. Por cierto, no sé si lo sabes, que ella estuvo en el núcleo fundador de la agencia Copy. Yo también, estuvimos otros, fue una agencia que fue un fracaso absoluto. Quería ser una alternativa a la agencia Cover, que al mismo tiempo era el modelo importado de las grandes agencias cooperativas o no, que surgían en Francia o que habían surgido después de la Segunda Guerra Mundial, en Francia, en Inglaterra, en Estados Unidos, incluso en Alemania, y con nombres tan referenciales, tan míticos como Magnum, como SIPA, Viva, Gamma, Sigma, Camera Press, Black Star, Global. Era un modelo que realmente a nivel general en la historia de la fotografía ha dado las mejores producciones en el terreno del reportaje y del fotoperiodismo, donde los propios fotógrafos hacían los encargos a ellos mismos, se los gestionaban de una manera cooperativa y los imponían, porque los imponían a la prensa como producto de más calidad que la prensa podía encontrar en aquel momento, además con una referencia muy explícita a cuáles eran los límites en el texto, a cuál era el contexto en el que aquello podía ser publicado y en qué contexto no, etcétera, etcétera. Y nosotros teníamos todavía esa idea en la cabeza y nos duró durante muchos años. A mí particularmente me duró casi hasta los años 90. Es decir, pero es que claro, aquí ocurre un fenómeno que yo no sé si Ana lo interpretó de esa manera ya o simplemente vio el síntoma a través de los personajes que se iban colocando en la prensa. Y es que, claro, mirando la historia global del mundo y del mundo capitalista, en los años finales de los 70, principios de los 80, empezaba a implementarse el modelo ya ampliamente estudiado de imposición de una ideología y de una práctica neoliberal que endureciera las condiciones del capitalismo, es decir, que concentrara el poder en menos manos, que restara poder o la posibilidad de poder a las clases populares, etc. Y ese modelo pasaba, entre otras cosas, sobre todo por el control del discurso global, del relato global, y eso que supone controlar los medios de comunicación. Y entonces, mientras nosotros, en este país, que siempre llegamos tarde, nos pensábamos que nos sumábamos digamos, a esa posibilidad de un periodismo cooperativo, de un fotoperiodismo de agencia cooperativa y tal, el neoliberalismo estaba desmontando el modelo en el resto del mundo. Y nosotros lo vivíamos como vivo todavía porque lo estábamos aprendiendo, pero el modelo en realidad empezaba a entrar en la fase de su derrota. Y bueno, y así nos fue, claro. Resulta que lo que nosotros pensamos que iba a ser, digamos, la versión a nivel de este país del tipo de fotografía que se podía hacer en otros lugares, claro, para eso lo primero que hace falta es un mercado. En una sociedad de mercado lo primero que se necesita es un mercado y que eso salga, que eso se publique, la fotografía para ser publicada. Cuando la fotografía no puede ser publicada, porque los medios cierran, digamos, el acceso de determinados contenidos, digamos, analíticos, críticos, socialmente responsables, etcétera, por tanto, contradictorios primero con el propio modelo y, en segundo lugar, con los intereses directos de la publicidad, que es el sustento principal, además, económico, o lo era y lo sigue siendo, de las estructuras empresariales. Bueno, pues ahí nos encontramos
con esa contradicción que ni siquiera sabíamos una contradicción, simplemente sabíamos que no lo podíamos hacer como queríamos. Y yo creo que Ana, en realidad, salió porque fue, además de por cuidar a Dani, que por supuesto, porque ella vio que dentro de los medios iba a ser muy difícil poder realizar un trabajo de calidad, en definitiva, ¿no? ¿Qué nos gustaba? Pues nos gustaba, y hablamos, el fotógrafo que más nos gustaba a todos era Cartier-Bresson. Éramos todos Cartier-Bresson. ¿Para qué decirlo? Y yo lo sigo siendo, lo que pasa es que luego ha sido muy desacreditado. Ahora hablaremos un poquito de eso. De Pardón, Capa, los reporteros, es decir, la fotografía sobre el terreno, la fotografía que desvela, la fotografía además que tiene una parte de aventura, por qué no decirlo, los fotógrafos de Vietnam, por supuesto, ¿no? Fotógrafos que habían dado los documentos que habían permitido una transformación real en aquel momento de las conciencias. Margarita ha escrito de eso y sabe mucho de cómo Vietnam fue el último experimento. Creo que escribiste un texto en la facultad, ¿verdad? En Barcelona. Vietnam foi a ganar unha guerra aos fotógrafos e Irak definitivamente perdela. Claro. A primeira guerra de Irak. Exacto. Diciendo. Entonces ahí el poder tomó plena conciencia de que la imagen libre, de que dejar sueltos a los fotógrafos es muy peligroso, porque luego te traen fotografías como las de Gaza ahora, ¿no? Que han costado 250 informadores asesinados. 250, muchos de ellos cámaras que en todos los conflictos anteriores. Más que en todos, sí. Sí, no, porque ahora ha sido una destrucción. En Vietnam todavía las muertes eran unas muertes, digamos, por estar en línea de fuego. A partir de ahí, invasión de la isla de Granada, Panamá, Malvinas, Irak, fotógrafos. Aquí ya empieza a ver la caza del fotógrafo y estamos en el momento culminante de la caza del fotógrafo y del cámara, es decir, no testimonio, no tal. Claro, además como si cerrar las puertas en los medios ya no fuera ya bastante, ¿no? Claro, entonces llegó la época de la aplicación rígida del programa neoliberal, con Thatcher, con Reagan, con el Papa Wojtyla, como cabezas visibles, pero claro, como cabezas visibles de un proyecto de las élites económicas muchísimo más amplio, ¿no? Y vino, como decía, el dominio del relato global a través de la concentración mediática que impuso cambio de contenidos. En nivel de prensa diaria, el periodismo posttelevisivo. A nivel de revistas, la sustitución del reportaje por los contenidos de people mediático o celebridades, por los consejos de cualquier cosa que se os pueda pasar por la cabeza, que están en otros sitios o que pueden estar en un libro, pero que tal, en fin, digamos, el cultivo del modelo hedonista, de un modelo, por supuesto, consumista y de un modelo, además, individualista y diferenciador, separador. Es decir, yo necesito saber qué vino hay que tomar, a qué país hay que visitar ahora por esta moda y tal, por eso supone, digamos, un plus de mi prestigio en la competitividad del todos contra todos del modelo, ¿no? En fin, estudiadísimo. O sea, podríamos hablar muchísimo de eso y no llegaríamos al trasfondo también, bueno, pues para eso tienen sus laboratorios de pensamiento, cobrando un montón de dinero, un montón de gente muy inteligente y pensando todo el día en cómo joder a la gente, ¿no? Legislaciones más restrictivas. Y, sobre todo, la condena económica. Es decir, cuando el reportaje deja de estar pagado, cuando las fotografías de Ana dejan estar suficientemente bien pagadas como para poder vivir de ellas, ahí sí que te has cargado definitivamente el modelo. O sea, más incluso que con la censura, que con la sustitución de modelos. Cuando tú publicas y te están pagando muy poco por lo que estás publicando, hay una estructura y una pretensión de cargarse un tipo de contenido. Lo acabaron de arreglar los posfotógrafos, ¿no? Aquí tenemos una casuística muy clara que es pensamiento posmoderno, global, que nos lleva en el terreno de la prensa al periodismo posttelevisivo, cortito, poco, mucho acumulado. La censura no desaparece, pero se le suma otro tipo de censura que es
digamos, el totum revolutum, muchas informaciones cortitas, el famoso, eso forma parte de la época de nuestra facultad. El periodismo posttelevisivo, que no diferencia, que no jerarquiza los contenidos, y curiosamente y nada casualmente, muy poquito tiempo después, esos think tanks lanzan desde sus laboratorios de ideas la idea de la posfotografía. La fotografía miente, las fotos de Ana Turbau en este caso no serían verdad, eso no representa la realidad de la lucha social en Galicia en aquellos años, eso no representa el espíritu telúrico y de defensa de la mujer gallega, eso no representa porque la fotografía no puede representar. ¿Por qué? Pues no sé, no tengo ganas de repetir las idioteces de todos los postmodernos estos. Pero el tema es que la posfotografía en este momento domina el pensamiento estético, domina la teoría de la imagen en muchos territorios. En el terreno de la... Claro, eso es absolutamente lo contrario del tipo de fotografía honesta, vinculada al análisis y al testimonio de unas realidades determinadas que practicaba Ana. Hablaremos un poquito más de eso. Y, bueno, el correlato de pensamiento posmoderno, prensa posttelevisiva, posfotografía, es la posverdad. Es la posverdad. Es decir, la mentira, no tanto como mentira, sino como ellos mismos habían se habían autodefinido como imposibilidad de creernos la verdad, que es casi peor que la mentira. Es decir, como la duda sistemática sobre cualquier verdad, venga de donde venga de fuentes confiables, honestas y tal, o venga de cualquier otro sitio. Bueno, acabo. Ana chocó con eso, también. Chocamos todos, pero algunos tardamos mucho en darnos cuenta. Tardamos muchísimo, demasiado. Y cuando nos dimos cuenta ya éramos muy mayores, estábamos metidos en la prensa y teníamos que acabar, coger el dinero para llevarlo a casa e irnos a la jubilación. Ana dejó la fotografía, es verdad, durante muchos años, luego volvió, pero lo que dejó, como decía Ana, es un referente para las ciencias sociales, para cualquiera que quiera estudiar esas realidades en el futuro o en el presente, no solo para historiadores, para sociólogos, para antropólogos, para economistas. Cualquier rama de las ciencias sociales tiene un instrumento en este tipo de fotografía, y concretamente en la fotografía de Ana, para tener una base de partida de análisis espectacular, ¿no? Simplemente decir, la fotografía de Ana la has definido perfectísimamente en muchas variantes, Ana, por lo tanto, solo decir una cosa. Voy a dar una idea que mi experiencia como editor gráfico me ha confirmado cada vez más, en los últimos años sobre todo. Hablamos ahora ya de los fotógrafos documentalistas, de aquellos que supuestamente mantienen aquellos principios que tú me enseñaste, de Bill Nichols. Bueno, apego a la realidad, etcétera. ¿Te acuerdas? La capacidad de decisión. Ana fue mi directora de tesis, además. Margarita. Margarita, he dicho Marga. A Marga, dijiste Marga, no, dijiste Ana, pero igual, me encanta. Dije Ana. Me transferiste tal agasallo que no puedo. Ana también, sí. Ana es mi mujer, o sea que en todo caso... Estamos rodeados y rodeadas de Anas. Pues hay más Anas en la segunda mesa, no os preocupéis, que hay más Anas. Bueno, pues entre esos fotógrafos que tienen la misión de ser transmisores de valores de realidad, todo este pensamiento posmoderno y sobre todo los circuitos que se les ofrecen de salida y los contextos que les ofrecen de salida para que su obra la puedan rentabilizar un poquito, pues yo he visto dos tipos de fotógrafos. Unos, básicamente, hablo de los que trabajan con la realidad, que sirven a la realidad para la que están trabajando. Es Ana. Son esas fotos. Es decir, cuando Ana hace fotos no está pensando en generar obra. La obra se genera sola. Se genera sola en función de lo que ha hecho. Pero ella no está pensando, voy a generar mi obra. Ella está pensando, voy a trabajar en las protestas, la lucha contra la autopista del Atlántico. Voy a representar las condiciones de vida de los gitanos en tal sitio. Voy a representar Concho o
los astilleros, o la lucha de los astilleros. Está pensando en cada lucha concreta, en cada situación concreta, cómo dar instrumentos para construir y analizarlo. Y luego, por tanto, su fotografía, correspondientemente con eso, es una fotografía nítida, es una fotografía directa, sobria, porque simplemente, y eso la convierte en obra, pero lo que ella quiere con la fotografía simplemente es dar a conocer esas realidades y darlas a conocer con maestría. Porque claro, evidentemente cuando usas un lenguaje, cuanto más dominas ese lenguaje, con más eficacia vas a transmitirlo. Y ya no es que quisiera hacerlo de cualquier manera, lo quería hacer muy bien porque la belleza y la capacidad comunicativa de sus fotos son un factor más de conocimiento, ¿no? Perdonad, tengo medio constipado. Mira que te estás pasando moito. Acabo. Hay otro tipo de fotógrafos, que son los que se sirven de la realidad para construir su obra. Es decir, simplemente es eso. Tenía que haber empezado por ahí. Hay un tipo de fotógrafos en el documentalismo, o en el llamado documentalismo, que están usando la realidad para construir una obra. Y yo aquí rompo una lanza por Ana Turbao y por esa fotografía que quiere usar la fotografía para trabajar sobre el mundo y construir el mundo y transformarlo de una manera mejor. Ya está. Si no, Marga me va a rendir. Grazas, Pepe Baeza. E como non podía ser de outro xeito, sin termonos posto de acordo, vou tomar a última parte da túa intervención, porque é como comenzo eu. Eu vou a comenzar pola túa última parte da intervención. Perfecto. O azar é sempre xeneroso, xa o vedes, non? Entón, simplemente comezo citando... Non, pero non poden pasar súas porque son diferentes os momentos. Pero dícesme a paso chuevo. Vale, sí. Esa vai ser a primeira. Bueno, bueno, é que son poucas imaxes as que traio, pero son para determinados momentos. Bueno, vou vos ler, porque senón nos saímos de acó, temos tendencia despois a empezar a enlear a sesión e hai unha segunda parte de gran interés. Pero cito primeiro a un colega, Abilio Hernández, da Universidade de Coimbra, nun libro Dar a ver o que nos cega, que di ollar é unha interrogación, non unha constatación como é ver. Non é unha técnica, é unha actitude política e éticamente determinada. É construir unha relación con aquilo que se olla. Esta relación con o mundo, esta relación con o real, é o que a min me interesa unha dos aspectos que me interesa da fotografía de Ana. E para unha fotógrafa documental, transitar para o real é precisamente esa posibilidade de vivir nos ollos dos e das outras, consciente de que a foto existe a partir de e co exterior, mentras que a súa decisión, a da fotógrafa, é lle dar forma ao que vai debir imaxe. Algúns tópicos deste acto de posta en imaxe levarános ate o encadre, o xesto social, os obxectos que connotan significados, a luz e como coordenadas de situación, a xeración Aixelá, ese nome que chega da trastenda dunha loxa de venda, entre outros, de materiais fotográficos, onde se impartían obradoiros e se celebran exposicións, entre elas a primeira de Ana Turbao. É que o grupo personificado en Tarremi Serás Masat pensa a foto para ser publicada. Aí está un dos kits que trae Aixelá frente ao salonismo, os fotógrafos, entre aspas, artistas, a fotografía oficial, empolerada, de algúns fotógrafos do franquismo moi manieristas, tipo Ordiz Echagüe, por exemplo, que ten un gran oficio, porque é un dos fotógrafos orgánicos do réxime franquista. Foto para ser publicada en todo tipo de soportes, nos medios de comunicación sobre todo, nas revistas, pensan moito na revista, pero tamén en exposicións ou no libro fotográfico, porque introducen ese libro fotográfico tipo Barcelona Blanca e Negra de Miserás. A Ana lle gustaba moito Xavier Miserás, fomos xuntas a unha tesi sobre el en Belas Artes en Barcelona e chegaron ele, quen era o outro, Oriol Vaspons nunha Vespa, que identifica moito esa xeración tamén de fotógrafos. Fotógrafos, tú xa te pasaches a moto,
non a ver, tú directamente, que a segunda xeración xa é da... A las anglas. Claro, pero a xeración da Vespa ainda chegaron a esa tesis Miseracci e Oriol Maspons, que era un dos fotógrafos desa xeración Terré Miserats Massats, nunha Vespa, a Vespa que identificamos cos paparazzi. Entón, a foto para ser publicada podería considerarse, seguindo a Benjamin, ese pasado que alimenta o compromiso co futuro cando o encontro segredo entre as xeracións precedentes que a de Ana, Pilar Aymeric, podíamos citar a propia Colita, un pouco maior, Manela Armengol, Pepe Baeza. Quen máis? A ver, quen me queda? Yo máis tarde, No, tú máis tarde, claro, xa dixen, ten un puntos suspensivos, ou Manela Armengol, Pepe Baeza, que era de xa colegas. No, pero Pilar Aymeric non era moito maior que vos. Bueno, se seguimos así, sabedes que non me... Por iso traigo xa os folios aquí, veña, contados. A procura dese ámbito irrepetível, tal a instantánea e lonxe dela, que a foto construe entre a autora, o autor e as persoas, os lugares, as accións que fotografa. Voltando para Ana, o corpo das mulleres, non, aí está esa. O corpo das mulleres, o aceno, a ollada, a revolta, o rastro que fica, o indicio, a atmósfera como figura expresiva, son variacións a través das cales a imaxe do real se formaliza ao tempo que racha co canon da foto para a prensa, porque desobedece a regra do seu disparo, emerxe a imaxe que libera. E este sería un deses exemplos. O corpo, a festa, a imaxe que libera nun casamento xitano. A respecto da forma, imos apenas puntuar 3 elementos necesarios: encadre, luz e obxectos. O encadre, nel defínese a escolla do fragmento non como parte, senón como o todo dese real que vas a tratar, e o punto de vista, a distancia, o ángulo, dar a ver o vocabulario da foto como produción que leva canda así a notación da técnica. Primeira constatación necesaria de que non ollamos o real, senón unha fotografía que nos fala da nosa relación con el, co real. A luz, sen a que non existiría a fotografía, sensibilidade do film, textura, aspectos sensuais, cando o contraste que activa a percepción e, singularmente, ver na escuridade. Asilos, faros, manicomios. Ese reaxir sen deixar de mirar, o que dende unha perspectiva fenomenolóxica explica o reguizo na pel, a bágoa, o berro xurdo na gorxa, o sorriso a tremolar, que é a reacción que algunhas das fotos de Ana nos tiran do corpo, do noso corpo, da nosa propio ollar, no sentido que decía a Bilio. E os obxectos. Adoitamos escoller as camas. Eu escollo sempre as camas nas fotos de Ana e noutras artistas. En Mónica Alonso, por exemplo, a nosa artista contemporánea de Lugo, que parte sempre das camas, e o seu traballo escolar foi un berce. Por moitas razóns, e porque esta é o século XX e é a realidade actual. Se vemos o éxodo constante de Palestina, o que se leva, e o primeiro que vemos, ao mellor, é un colchón, nos éxodos históricos tamén. A cama acompáñanos do berce até a fin. Os indicios dunha aparición e desaparición do espazo habitado, faros, ancares, do rastro do ausente, roupas, cuartos, do persoal na clase social que se acentuaba en Pequena Historia Natural, do ano 93. Despois vos leerei un pequeno anaco do texto que fixeches para esa exposición que foi aquí en Santiago de Compostela, producida pola USC. A cama, no seu estatuto material de cuarto propio, na nena xitana, que prende a colcha como lugar de seu. Bueno, quedou separado, pero non pasa nada. Ben, iso tamén está ben, se a foto detalle, o zoom. Non pasa nada. Está a nena? No, bueno, é igual, é a seguinte, pero, non. Desapareceu a nena, ou que? Bueno, non pasa nada. Seguimos, pon esa do asilo que sírvenos moito, porque tamén condensa toda unha serie de cousas das que acabamos de falar. A cama no seu estatuto material de cuarto propio, na nena cigana que prende a colcha como lugar de seu, e tamén a sinécdoque do corpo a se recuperar da doenza, a imposibilidade de emoción na escuridade do asilo que soamente a xanela, a luz de fora da xanela, revela. A cama é o obxecto que connota cada situación como marca de clase, como fe de vida. A cama, o vínculo, por exemplo, entre matrimonio, que é o que vai aparecer agora. Esa imaxe que tanto pola atracción compositiva, como signo antropolóxico, pola textura de cada superficie, pola multiplicidade de sentidos, justificaría o longo camiño de Ana. A produción dun instante eterno, captar
ao mesmo tempo, un fragmento do mundo, mais ese estado da relación co mundo. Acolle e orienta a nosa andaina da man de matrimonio. Cenge, 1978, unha aldea de Ourense. Da foto que repetidamente reproducimos desde hai máis de 35 anos. Na portada de Linguas Mortas, aquí está esta foto, este libro tedelo na exposición, un libro conxunto que fixemos Ana e Maiseu, publicouse no ano 89, ou en documentalismo fotográfico no ano 98, un libro publicado en cátedra, e daquela, para documentalismo fotográfico, a pose, o xesto social no cruzamento das mans, fíxonos incorporarlle como lenda unha cita que aparece, unha cita de Marguerite Yourcenar en La Voix des Choses, alma que se mantén en pé sen caer. Que pola súa banda, ela, a grande autora, tira de Agripa de Nettesheim e distingue como sabiduría ocultista. E, obviamente, no 2017 foi a foto cabeceira da mostra A intimidade da imaxe. O que nos levou cara a matrimonio é o milagre de condensar certas constantes que son unha sorte de luz na porta, de santo e sinal para ollar o traballo da fotógrafa, para adestrármonos nos seus elementos constructivos, para diferenciar entre o mundo e a forma que turbaba activa para a posta en imaxe do mundo, tal o tempo interno da foto. Un tempo que tamén reclama a lentitude da nosa ollada. Esta é unha das grandes características de algunhas das imaxes de Ana. O tempo interno que non podes pasar rapidamente e podes volver unha e outra vez a esa imaxe. A lentitude da nosa ollada que non é o da instantánea, aquela conquista da imaxe en tempo real, senón o tempo de relación con ese real que nos agasalla a súa imaxe. É dicir, estas persoas, e o sabía moi ben Ana, estánnos regalando a súa imaxe. É algo, isto que vos digo, dicíamos Sebastián Salgado, que eu fixen a tese sobre el, ao falar de outras Américas, co gallo da exposición en Santiago de Compostela, precisamente en 1992, que agasalla a súa imaxe para un obxecto cultural que nunca, seguramente, mirará. E poida que a atmósfera como figura artística que só se materializa na relación coa persona que mira, coa espectadora de cada fotografía, emerxa e canda ela esa posibilidade para o pálpito que debala da frase da Montseny: cada quen dá e abandona a súa imaxe, como toda a vida se dá e abandona a luz para vivir na mirada dos demais. Tempo interno da foto que debala até nós na ollada á cámara, é dicir, a Ana e a través da súa mediación. Adoito, lle chamo a esta figura da ollada á cámara, como ten esta muller, a sororidade do real coa fotografía, porque expresa a decisión de se sentir parte, o desexo de pertenza no acto de contarse para as e os outros, se representar para un nós cuxa existencia é política e crea comunidade tamén ao se deixar fotografar. Como crea comunidade, esa latencia do xesto social que terma do fora de campo, debía que aparecer a imaxe de Ascón, bueno, esta sirve, esta tamén, sí, que terma do fora de campo, ese topos no que reside o aspecto denotativo do motivo, que recolle o corpo en movimento para amplar e connotar o sentido da imaxe como gozo ou dor, como desacougo, desesperanza ou rebeldía e acusación. Quer dizer, esta imaxe que é en Guísamo, que é contra a autopista do Atlántico, é o fora de campo o que lle dá ese sentido ao xesto social. Sabermos isto, que é o que se pon no pé da foto de prensa ou ben no texto que o acompaña e que foi desaparecendo. A reportaxe, a crónica, as noticias, digamos, de autorais e de tempo longo. Porque a foto pode funcionar como síntoma de doenza, mas tamén de celebración. Non sei o que sairá agora, pero algo sairá. Aquí está Ascón. No, aquí está Ascón. Pero, bueno, nas miñas escolmas sempre hai esta indeterminación, e ao final, pois, recollo a mosca polo rabo, como decía Celso Emilio, e se non é unha cousa é outra. Pero, bueno, aí tamén está o xesto social, este é o que nos referíamos de a foto como rebeldía e acusación, e pode funcionar como síntoma tamén de doenza, mas tamén de celebración, de construción de espacios emancipados, a ver se salen, que vemos nas fotos unha e outra vez, e, sobre todo, cando ela traballou tanto nas manifestacións na autoestrada, esta manifestación que é unha, se vos fixades, é unha imaxe gozosa, de espacio, estáse construindo un espacio emancipado, que non depende, neste caso, do poder, e que tomar a rúa e levar as crianzas
e facer da rúa unha habitación propia tamén, non, neste sentido. E seguramente na outra terá que aparecer unha que tú usaches do Día da Patria, que tamén ela fotografaba cada ano, e que no 79, cando eu a entrevisto, para a nosa terra, despois vos direi, estou rematando xa, comprouse a fotografía para o cartaz do Día da Patria, precisamente, que é un cartaz que tedes aí, que eu non teño, un cartaz que tedes na mostra, e agora vos falarei un pouco del, porque coincide co que Ana, cos proxectos que tiña Ana, esa inmensidade de proxectos que tiña Ana agora. Este cartaz foi precisamente unha imaxe de Ana que, tal outras imaxes súas, a fotógrafa quiso recuperar o seu rastro. Sabedes que desde hai algo máis de un ano, Ana ia regresando as mesmas persoas que fotografara. Vai para 50 anos. Comunidade do Bao, dos xitanos do Bao, Guísamo, Mariscadoras, e tamén ao avó da actual alcaldesa de Samos, que combinamos ir visitar porque é unha das personaxes dese cartaz que tedes aí na exposición do Día da Patria. Quedáramos en ir a velo, e xa tiñamos a data marcada a última vez que nos encontramos, que foi en febreiro, un par de semanas antes do seu pasamento. Unha práctica inversa que xa fixera ao fío da exposición en 2017, por exemplo, con Uxío Diz, a quen lle agasallou aquela foto de ben novo. Uxío aquí é moi coñecido porque anda desde moi novo nunha cadeira de rodas, pero está en todos os actos, en todas as manifestacións. Seguramente deste non se enterou, se non estaría acó. A quen lle agasallou aquela foto de ben novo coa súa gravadora na cadeira de rodas na Praza da Quintana, precisamente nun 25 de xullo. E agasallou en Numas, co libro que eu lle agasallei, por exemplo, que publicara o Consello, que publicou o Consello. Por lo tanto, había sempre este traballo de recoñecemento dese real que lle agasalla unha foto e que ela despois retorna como unha constante do seu modo de relación co mundo. Remato esta paseata polos universos da fotografía con Ana singularizando 7 declics, 7 momentos que ganduxaron a nosa amizade e a nosa total complicidade. Sempre falábamos desto, non necesitamos a veces poñernos de acordo. Pasa un pouco como agora, co que tú dixeches, a mí me saiu, estaba xa tamén na miña posición. Eu coñezo no ano 78, coincidimos, non é que non a coñecera xa de antes, pero coincidimos físicamente no ano 78 en Guísamo. Eu iba a cubrilo para a nosa terra, e estaba tamén Llorens en Guísamo, e ela estaba sacando as fotos para intervío seguramente naquele momento. E despois a primeira foto que lle pido para a nosa terra, que vai ser portada da nosa terra, é unha foto sobre o alcoholismo, e que se chama, o titular era Galiza, gran reserva en alcoholismo, é un neno bebendo, un neno 8 ou 9 anos, con unha cunca daquelas de partillar, e foi portada. No ano 79, fago unha entrevista, porque facía unha exposición en Sargadelos, na Galería Sargadelos en Santiago, tamén injustamente desaparecida. Estaba a Dani na barriga, no 79, ela estaba así naquele momento embarazada, e propoño que se compre a foto para o Día da Patria, a foto que estamos vendo ali desas tres persoas, que son un neno, un home e xa un vello, que son 3 xeracións. E traigo vos aquí unhas declaracións de Ana. Dice: os movementos populares xurdían cunha forza que coincidían coa miña. O seu obxectivo era o meu, tanto vital como político, e aí quedei. Os tópicos sobre Galicia derrubáronse logo dunha historia repleta de silencio e sufrimento. O meu traballo era moi claro: saltar as barreiras do caciquismo, a censura e a represión policial, para alén das romerías, que, curiosamente, ten fotos das romerías moi interesantes, e con outro ollar, e tamén fotos que liberan, e tamén fotos que acusan. Por lo tanto, sempre falábamos así, como facendo broma. Cando faz unha broma parece que o real é máis suave, non? A dureza, pero, bueno, a mí non me saen. Eso foi no ano 79, 10 anos despois, ela marchou para Barcelona enseguida, marchou a finais do ano 79, ano 80, eu fui para Barcelona no 83, e coincidimos ali. E entonces, pois claro, decidimos facer un libro, que dicíamos Linguas Mortas, con fotos xa de Galicia e tamén das que tiña feito en Barcelona, no cárcere de mulleres de Wolraf e por aí. Non sei como se chamaba,
Bueno, e claro, a portada, ademais, falamos moito desta portada porque as dous decíamos que coincidía e coincide plenamente con unha das viñetas de Castelao. E, polo tanto, puxémonos de acordo en como hai unha serie de constantes de determinadas sociedades que é como se representa. Pasa que os fotógrafos, despois do neoliberalismo, non están para eso, non? Están para bordar almofadas, como decía Manuel Vicens. Ahora os intelectuais... Durmes al... Non, claro que sai, igual que velas ailas todo, non? Bueno, e despois, eu regreso para aquí no 91, ven Ana no 93 con Llorens, Ana ademais fai... Viñeras ti con eles, daquela? Debías ter que 10 anos ou pouco máis, bueno, por aí, algo máis, menos. Llorens fai un vídeo que se chama Santiago en el Camino, moi bonito, e con Ana montamos unha exposición, un traballo novo, un proxecto que se vai chamar Santiago, Pequena Historia Natural, que a exposición é do 93, ao mesmo tempo hai unha instalación tamén de Llorens, no que sería a sacristía de Fonseca, que ora infaustamente está convertida nun apartado de ventas, de como se chama? Como se chama ese? Merchandising. Unha cámara era, pensábamos o proxecto como unha cámara se desplazar pola cidade adentro, sin extrañala, a marxen de obsesións informativo hipertactistas, nada que ver co Camiño de Santiago, nin con esas cousas, resituando a praxis fotográfica na maneira de ollar que é cando Ana construe significacións metafóricas co seu silenzo lento e desxerarquizado. A narradora que se narra, a foto que acompaña o catálogo, que tedes aí tamén na exposición, é de Rosé Vilalonga, outra das discípulas de Ana, que podería estar aquí, pero tamén non houve ocasión. Que é o retrato de Ana, que é eso, que acompaña o proemio de Santiago, Pequena Historia Natural. E no seu texto, Pepe Baeza explicábanos que, cito, a contemplación de visións profundamente persoais sempre reforza a nosa capacidade de ver con moita maior intensidade que a frecuente repetición de estereotipos visuais. E suliñaba a visión intimista, deliberadamente desprovista de protagonistas, na que os espazos e os obxetos son rescatados da insignificancia, cito de novo, pola vontade da fotógrafa que os converte en poderosas cargas de significación precisamente por contraposición á facilidade coa que poderíamos seguilos ignorando. E, anos máis tarde, de novo un encontro para un film documental de Llorens, A mirada de Ana, que acompaña a exposición sempre, e de aí seguímonos vendo en diferentes momentos. Fóramos nunha ocasión, tú vas a recordar antes da entrega do legado, pero ligado ao legado, fóramos a unha exposición que houve ali no Sul. En que sitio era? Recordas? Ainda estaba, sí, no Sul, non era Salvaterra, pero próximo, era aí... De onde é o Reboredo? No, pero bueno, era un sitio así, fóramos ali, e eu lanzo isto, por si está na sala, ou por si nos ve, un fotógrafo amigo dela e de Llorens que nos sacou unha foto as dúas de costas, sentadas nun banco, era noite, completamente noite, ela co pelo branco ese maravilloso que dá luz, e eu poño a parte da oscuridade, non? E mirámola, a foto, e dice ela, mira como se nota, e de novo dicimos, a complicidade. E quería esa foto. Por favor, se alguén sabe, e alguén viu esa foto, que Rugle estamos de costas, estamos dando, sentadas nun banco, medio corpo, pero a cabeleira branca e con look de Ana é inconfundible, non? E eu estou a pé, coas cabeciñas así, sin saber que estábamos sendo fotografadas, claro. E entonces, Ana, comentamos eso, que infructuosamente... O mellor ela ten esa foto. Así que quedades, Dani e María. Ya te conseguí unas, espérate, que tengo millones de fotos para ver. Bueno, pero no digo por azar. Ben, por eso, é sempre por azar. E ben, e ate... O punto 7, as fotos de Conxo no meu último film, Prefiro condenarme, do ano 24, que vimos xuntas o filme en Barcelona, no Zúncich, barrio de Sants,
vai para un ano en novembro do 24. E no meu fardel, sempre, unha escena de Marguerite de France, tal e como lle chamou Godard a Duras, coa que pechei no 2009 o discurso de entrada na RAC e que agora vai para Ana, cando esa fibela se dan que nos convocou sempre cara a acción de ver xuntas. Ela abre os ollos, ela mírao, ela óllao, el achegaselle, para, pregúntalle, que está facendo aquí? Vaise facer noite. Ela di que ela mira, estou a mirar. É inmensa a viaxe que sempre fixemos canda Ana para topar esa distancia xusta na imaxe do acontecemento e mesmo como agora na perda. E seguiremos queréndote, Ana, cada vez que emerxa esa empatía entre o real, quen o fotografía e quen o mira. Grazas. Ben, cumplimos o tempo, agora hai un pequeno descanso. Esta é a foto, aparición, desaparición. E o antroido, claro. A imaxe, é que era a imaxe do gozo, era o antroido, esa imaxe gozosa e de... Si, deixamos esa. Ahora, bueno, que ademais esta imaxe é tamén unha homenaxe á fotografía, porque ten esa parte artesanal, Ana revelaba, e bueno, tú tamén, quer dizer, revelaba, chegabas a revelar, claro, sempre. E ten eso de autoproducción da imaxe, non? De crear esas propias máscaras que son unha obra, esas rapazas do antroido de Verín. Te fixes o Carnaval de Verín? Feite coas cousas a man, e para dar ese tránsito cara outra, que é moi interesante tamén na foto, non? Cando buscas a pose para te representar, non? E aquí buscas esos obxetos que te connotan como outra, e aí está o segredo, e despois faz cousas que na primeira vida non poderías facer. E isto tamén é fotografía. Bueno, entón facemos até as 6:30, non? Cuarto? Bueno, ben, eu seguía aquí polo libro. A ver, espera. Sí, 6:15, por favor. Disculpademe. Que público máis entregado. Bueno, quero dicir que entonces non vos movades. Bueno.
Si se escoita. Sí. Bueno, hola, boa tarde. Vamos dar comezo á segunda mesa, nesta homenaxe á querida niña, non? Esta segunda mesa leva o título de Variacións, vivir noutras olladas. E a min me parece un título, non sei de quen foi o título, pero me parece un título moi acertado, porque dun xeito ou outro está a falar de eternidade, non? Vivir noutras olladas, é como que Ana sigue viva. Me dirá Dani, e con razón, a Ana nai, pois, desgraciadamente non, pero Ana sigue con nós, non? E me parece un título, pois, bueno, que é moi bonito, non? Eu chamo Adra Pallón, son fotógrafo, e tive o privilexio de conocer a Ana xa fai moitos anos, e para min, é como el chamaba, efectivamente, a miña naiciña fotográfica. Conocín a Ana cando, bueno, a enfermidade de Lorenzo estaba bastante avanzada e tiña un momento, pois, bueno, delicado a nivel de saúde e ela tamén estaba, pois, bueno, fastidiada, non? E entonces nos fomos descubrindo un a outro. Foi unha relación moi bonita e moi intensa de dous fotógrafos ao final, de dúas xeracións moi distintas, con intereses moi similares e que pouco a pouco íbamos descubrindo a fotografía e preguntándonos por que facíamos fotos, se valía para algo facer fotos, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, para ir como presentando e intentar xerar tamén un diálogo entre todas as persoas da mesa, na fotografía falase de dous instantes. Hai un instante denominado instante decisivo de Cartier-Bresson, que é un instante no que todo parece estar colocado nun determinado lugar, a luz perfecta, as cores, etcétera, etcétera, e de repente faz clic e tes a foto. Ese é un instante decisivo de Cartier-Bresson. E hai un segundo instante decisivo que, bueno, se atribúe na literatura moitas veces a García Iturbide, que fala do segundo instante decisivo, que é o momento no que estás a editar. Cando ti ves toda unha folla de contactos ou tes diante toda a obra de Ana e decides que fotos mostrar. Entón, as persoas que nos acompañan aquí na mesa, agora mesmo, pois temos a Chus Vilar, temos a María Planas e a Ana Tomé, que por problemas de espalda pois non pode estar aquí sentada, que fará a última intervención. Traballan desde este segundo instante decisivo, non? Desde como Ana pensaba as imaxes, unha vez estaban feitas, que creo que é moi importante esa segunda parte, non? Entonces, bueno, creo que interesante, pois que a mellor tomé a palabra, empezamos con María, por exemplo. María Planas é licenciada en Historia e actualmente traballa en Photographic Social Vision, que é unha fundación catalana moi importante que está a facer un traballo moi relevante na conservación, na difusión da fotografía a nivel nacional e mesmo fora do propio país. Me atrevería a decir que é unha das fundacións máis importantes a nivel fotográfico no estado actual, e traballa na área de xestión de arquivos. E tivo, creo que moi gran sorte de comenzar a traballar co arquivo de Ana Turbao, dende hai, pois xa, o mellor, un par de anos, o mellor. No, maio de 2023. Maio de 2023. E aparte de eso, bueno, María, aparte de levar outros arquivos, tamén leva a Bienal de Xavier Miserach en Cataluña, e, bueno, ten un currículum como amplio no nivel de curatorial e demais, e, bueno, me gustaría pois que faláramos neste segundo instante decisivo do que falaba García Iturbide, como foi o achegamento a fotografía ao carón de Ana e como Ana reinterpreta novamente as imaxes despois de todos esos anos pasados, ¿no? Entonces, bueno, vos deixo con María. Muchas gracias, Adra. Muchas gracias. Boas tardes e disculpas por no poder expresarme en gallego. Gracias al Consello da Cultura Galega por invitarme a este merecido homenaje a Ana Turbao. Estoy prácticamente segura de que todos los que estamos interviniendo en esta mesa habéis conocido a Ana desde hace mucho tiempo y habéis establecido con ella una relación larga y duradera. Yo probablemente soy la última en haberla conocido, pero debo decir que fue corta pero muy intensa. Vi por primera vez a Ana Turbao en mayo de 2023,
cuando acudió a la Fundación Photographic Social Vision en Barcelona para interesarse por nuestro trabajo en la gestión y representación de archivos. Hacía tiempo que estaba alejada de la fotografía por motivos personales y de salud, aquí se ha dicho. 6 meses antes había fallecido Lorenzo Soler, al que había cuidado en los últimos años, y nos dijo que había llegado el momento de organizar su archivo. Nos pusimos de acuerdo y Ana pasó a ser representada por la Fundación Photographic. A partir de entonces me encontraba con Ana con una frecuencia semanal para ayudarla en todos los aspectos relacionados con la gestión del archivo, pero nuestra comunicación era prácticamente diaria. Acudí a su domicilio en Barcelona y empezamos a abrir todas las carpetas de negativos, hojas de contactos, diapositivas y copias de época y a preparar su largo y extenso currículum. En ocasiones Ana se sorprendía de las fotografías y material que iba apareciendo y que casi había olvidado. Después de un año de trabajo codo a codo, pudimos inventariar aproximadamente 24.000 negativos y diapositivas y unas 1.000 copias de época. Si a ello añadimos los 10.000 negativos y diapositivas depositados en el Consello, nos hallamos ante un legado de aproximadamente 36.000 documentos. Conocer el enorme corpus documental sobre la transición en Galicia fue para mí un auténtico descubrimiento, pero también todos los trabajos realizados en Cataluña y en otras localizaciones y geografías que iban surgiendo a medida que íbamos abriendo carpetas y que aún hoy son muy desconocidos. Todo el trabajo de prensa en primera plana, Actual, El Periódico y El Observador, por citar los medios con los que ella había trabajado, aparte de Interview, que ya conocéis, donde publicó la mayoría de su trabajo realizado en Galicia. Sus primeras fotografías ya presagian la sensibilidad, la poesía y el compromiso que iban a caracterizar su obra, de temática muy diversa. La primera Diada de Cataluña, las primeras elecciones, el Festival de Jazz de Barcelona, el seguimiento de la compañía teatral, Els Comedians, la Feria del Teatro de Tàrrega, los inmigrantes en Rubí, las internas de la prisión de Batrás, las inundaciones de Ripollet y sus viajes a Marruecos, Cuba y Portugal, entre muchas otras. Quiero decir, Ana tiene un archivo inmenso, aparte del archivo que todos conocemos en Galicia, gracias a la obra y a la labor del Consello y de Margarita, tiene otra obra por descubrir. Fue también muy emocionante constatar cómo Ana redescubría y revalorizaba su propio archivo, aquello que tú comentabas, con la mirada que le ofrecía el paso de los años y el tiempo transcurrido hasta entonces. Paralelo al trabajo de inventariado, se llevaron a cabo acciones y actividades que ponían en valor la obra y poco a poco Ana empezó a experimentar su merecido y deseado reconocimiento y a recuperar una confianza en sí misma y en su obra que había perdido. Así como en Galicia la exposición a intimidade da imaxe y su itinerancia por todo el territorio gallego hasta hoy ha sido decisiva para este reconocimiento, no ocurría lo mismo en Cataluña y en el resto del Estado, y era absolutamente necesario el trabajo de difusión. La compra de copias por la Generalitat de Cataluña para formar parte de la colección nacional representó un punto de inflexión que permitió a Ana empezar a recuperar la confianza en sí misma y en las instituciones catalanas. Con Chus Villar, de la Galería Nordés, con la que colaboramos estrechamente desde el año pasado, la obra de Ana se presentó en Arco, con éxito de ventas y público. Otra faceta de la obra de Ana que no tiene que ver única y exclusivamente con el periodismo y con el documentalismo. En colaboración con Chus, supongo que tú también hablarás de esto, asistiremos a París Foto este próximo mes de noviembre, iniciando así el proceso de internacionalización de la obra de Ana. Desde hace pocos días contamos con colecciones en nuestra nueva plataforma en línea para una difusión y consulta más completa de ese archivo y se irá ampliando. Y a final de año, y gracias a una subvención de la Generalitat de Cataluña, tendremos conservado, digitalizado y descrito prácticamente todo su archivo. Y podremos abordar la realización de la exposición retrospectiva en el Palau Robert de Barcelona, prevista para mayo de 2026, y que Ana tanto deseaba.
Todas y todos coincidimos en valorar la obra de Ana por su compromiso social, por el respeto y empatía hacia los sujetos retratados, por ser pionera, por ser referente ineludible en las temáticas relacionadas con la mujer y la perspectiva de género, por habernos legado una obra de gran valor histórico, antropológico y testimonial, ejecutada con excelencia técnica, con encuadres de gran fuerza expresiva y composiciones dinámicas que reflejan la proximidad no únicamente física, sino también emocional con los retratados, construyendo imágenes a la vez poéticas y reivindicativas. Me quedo, además, con la generosidad fuera de la común, con su valentía, su honestidad y la verdad reflejada en su trabajo, que se halla indisolublemente ligado a su propia vida. Vi por última vez a Ana el 9 de marzo, en el acto organizado en el marco del Día Internacional de la Mujer en el Museo Nacional de Arte de Cataluña. Ana conversó largamente con Roser Cambray, la conservadora de fotografía del museo, sobre su trayectoria y su universo visual. Una de las cosas que dijo fue lo siguiente: yo soy el 50% de la fotografía. El otro 50% es el personaje que se ha abierto a mí y me ha ofrecido su vida para que yo pueda mostrárosla. Cuando esto ocurre, se establece una comunicación para mí muy intensa y posees un tesoro que debes cuidar y mimar. El público quedó entusiasmado con su intervención y ella estaba segura, confiada, pletórica y feliz. Y es así como la recuerdo y quiero recordarla. Fue un privilegio acompañarla hasta este día y a partir de ahora seguiremos trabajando con Dani para proseguir con la labor que Ana nos había encomendado. Muchísimas gracias. Bueno, seguimos agora pois un pouco no mesmo perfil, na mesma labor, non? Con Chus Vilar, que estudiou Historia da Arte e que, bueno, ten moita experiencia tamén no labores de comisariado, por exemplo, comisariaches pois a obra de Baldomero Pestana no seu momento, e dende 2017 pois resenta a Galería Nordés aquí na Coruña. E bueno, un pouquiño Santiago Coruña, un pouquiño. E bueno, un pouquiño a idea é pois seguir escarbando nesa segunda parte que ten que ver ca xestión, ca difusión do arquivo de Ana, e a ver que nos contas. Sí, eu vou a ler algo tamén, dando por sentado que con todos os que interviñeron antes, pois se iba a ter contado xa moitas cousas, o fixen quizá en clave máis persoal, que certos datos. Non sei, as imaxes se me poden... Non está a persoa, bueno, senón máis tarde, que ao final me quedaron desordenadas como lle pasou a Margarita, tiña aí un mogollón, pero bueno, non vai a ser, logo os poñemos. Bueno, pois, ante todo, moitas grazas polo convite e empezo. Non puiden escribir algo ata onte pola noite. Rematei xa de madrugada. Ata entón pensaba ante todo na honra de estar aquí, en tan merecida homenaxe a esta maravillosa muller que foi e sempre será Ana Turbao, que se foi pero sigue aquí, tan presente. No prazer de compartir este momento con tantas persoas maravillosas que foron importantes para ela. Non estamos todas as que fomos, pero si somos todas as que estamos. No prazer de ter compartido unha parte da súa vida, das nosas vidas con ela. E o prazer de facelo nesta casa, a que confiou o groso do seu arquivo fotográfico en Santiago, esa cidade que marcou especialmente como a todos os que un día xa lonxano chegamos a ela. Ela propiciou novos lazos e relacións que nos unen agora. No meu caso, eu propiciei o encontro de Natalia Poncela, que, como saberedes, coordinou a fantástica publicación da que xa se falou con Margarita editada polo Consello no 2017, que recolle a súa etapa en Galicia durante os anos 70. Pois propiciei, como decía, este encontro co artista Narel Jubelín, representada tamén por Nordés, para escribir o texto da súa primeira exposición na galería lá polo 2018. A súa vez, ela propiciou anos despois o de Ana
en Arel na súa exposición no CEGAC, en Arel o meu con Ana, e tamén con Photographic. As relacións ás veces créanse así, a vez que quizáis se dan grazas a unha sorte de destino, no que eu creo, aínda que tamén dependa de nós o que se cumpra o que está escrito. Temos uns minutos e non quero entrar a valorar o seu traballo, que sobra dicir que admiro enormemente, e agora represento xunto á Fundación Photographic Social Vision de Barcelona, con María, Silvia, Inma e resto do gran equipo con quen estou traballando de xeito conxunto cóbado con cóbado. E, por suposto, que o seu fillo Dani, que recibiu un fabuloso legado co que está totalmente involucrado, coa mesma paixón que caracterizaba a Ana. Non hai tempo suficiente para iso, e non quero esgotalo repetindo eloxios. Por outra banda, quizáis sempre insuficientes para unha muller aínda tan admirada como descoñecida e pouco recoñecida á vez, segundo o contexto e o momento. Aínda que, por fortuna, ela antes de irse viviu o inicio do seu redescubrimento e intuía todo o bo que estaba por chegar, xa que de feito xa estaba chegando. Pola miña banda estou orgullosa de chegar ao meu grao de área. Tan só quero citar algúns dos, por desgraza, de novos casos, pero intensos momentos que vivín con ela e que iniciaron unha relación que non foi máis que o xerme do que aínda está por vir. A próxima parada, París Foto no Gran Palais. Sabemos o ilusionada que estaría con isto. Nesta era nas que facemos e levamos sempre connosco tantas e tantas fotos, rebusquei nese caixón desastre do meu móvil entre as máis de 20.000 que teño actualmente sen gardar, para que me acompañedes nun breve percorrido con Ana e con estas poucas fotos feitas para non ser publicadas. Así poderedes ver como formou parte da exposición de Narel Jobelín nalgures no CEGAC no 2022, comisariada por Natalia Poncela. A súa participación na exposición Carta Branca 3 a Narel Jobelín no novo espazo da Galería en Coruña, un proxecto fantástico onde se amosaron por primeira vez as follas de contacto da súa serie sobre a construción da AP9, que felizmente forman agora parte da colección do CEGAC. Para eso, entre moitas outras cousas, servimos as galerías. E a charla que organizamos na súa clausura, xa con ela presente, que non poidera estar na inauguración. Comentaba Ana que nunca imaginara que ia estar incluído neste tipo de circuito artístico conceptual. A miña visita á súa casa en Barcelona, onde pasamos uns días moi fermosos, se puiden coñecer máis a fondo o seu traballo e tamén nos pudimos coñecer máis entre nós. Ali fíxome unha infusión que se chama alegría de vivir. Díxome se me gustaba Billie Eilish, escoitámola en loop da mañá á noite mentras eu visualizaba os negativos de Galicia dos anos 90 durante unhas 8 horas en parar a tamarearme. Despois ensinoume moitas outras fotos e contoume sobre elas no seu computador, onde tiña as digitalizacións porque quería ordenalo todo ben para un futuro. Para o seu fillo, para todos nós. Saímos a cear a un restaurante próximo onde coñecín a Dani e a súa parella Mercé e ao regreso fixémonos un selfie no espello daqueles mobles vellos que alguén tirara ao lixo e de onde rescatei un precioso libro dos anos 70 sobre manualidades. Ao día seguinte, colleume das mans e nos despedimos emocionadas, sobre todo eu, e ilusionadas. Hai algunha foto tamén de Arco, onde Alberto García Alice quedou irremediablemente atrapado ante o seu traballo. Especialmente con esa foto os xitanos do Bao, o que lle fixo tamén moita ilusión a Ana. Tamén hai algunhas fotos da emotiva homenaxe en Bergondo, en Guísamo, que ia ser para os veciños que protagonizaron aquelas instantáneas dos piquetes da P9, pero que terminou sendo para ela de parte deles por motivo do seu repentino falecemento. Igual de bonito. O acto de xenerosidade e agradecemento pola súa parte voltou ser recíproco. Tamén da fermosa exposición en Castro Verde, comisariada por Margarita Ledo na Casa da Galería.
e de cando fun a seleccionar as fotos para París Foto en Villalegre e xunto co equipo de Photographic descubrimos, grazas ao imenso traballo previo ao seu fillo, moitas novas fotos de época noutra longa e intensa xornada. Tería que haber tamén fotos da súa primeira exposición individual na galería, pero non nos deu tempo. Quedou truncada como quedou a súa volta, 50 anos despois, ao poboado de Obao, co apoio do seu amigo Adra, que tanto apreciaba, e ese increíble proxecto que a trouxo a Galicia. Pero haberá exposición igualmente. Non a que iba a ser, pero si outra. Haberá máis fotos súas, das que se fixeron para ser publicadas. E haberá máis fotos miñas e doutros ao redor do seu traballo, das que se fan para non ser publicadas. Grazas por todo, Ana. Por ser como fuches, por vivir como viviches e por como miraches o mundo e sobre todo as persoas. Bueno, pois agora toca o turno a Ana Tomé, que é xornalista, é fotógrafa de profesión e que é unha persoa especial, pero tamén, bueno, foi a última que puido estar artellando con Ana a exposición sobre o tema da P9. De feito, hubo uns negativos que viaxaron a incertidumbre un pouco, non? Me chegaron por sorpresa. E, bueno, non sei, vos deixo con ela. Non sei se queres. Gracias a todos por vir. Gracias ao Consello da Cultura por invitarme, grazas tamén a Adra por moderar esta mesa e gracias a Adra e a Asociación Fotográfica Maruja Roca, que foi gracias a quen eu coñecín a Ana. En ese período que pecha o que, bueno, a etapa seguinte a que mencionara Ana Cabanas hai uns minutiños. O pasado mes de marzo, as fotógrafas e divulgadoras Inma Barrio e Leire Chazarra adicaban o seu podcast mensual a Ana Turbao. O capítulo que se emiteu coincidindo co Día Internacional da Muller resultou ser unha das últimas entrevistas que Ana concedeu. Nese podcast que recollía a súa traxectoria fotográfica, Ana amosaba a súa intención, como aquí se dixo, de recuperar a actividade que se vira obrigada a abandonar en determinados momentos da súa vida por diferentes razóns persoais. Malia recoñecer non ter moita mobilidade, insistía Ana no seu grande interese en regresar aos lugares onde atopara e fotografiara 5 décadas antes os rostros e olladas da dignidade. Voltar a toparse con aquelas damas de negro, como as definía no podcast, era o seu propósito inmediato. De feito, mentre se emitía o programa ao que facemos referencia, El espejo de Vivian e Francesca, Ana estaba en Betanzos. Revisitara xa as localizacións nas que se levara a cabo o movemento veciñal contra a P9 en diferentes parroquias dos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral. Grazas á colaboración da alcaldesa de Bergondo e do concelleiro Pablo Santiso e o escritor Xosé Luis Mosquera Camba, un 3 de marzo poñíase en marcha exposición e actos cos que Ana quería render tributo a esa veciñanza de Guísamo e arredores que participaran na movilización social en torno á construción da autoestrada do Atlántico entre os anos 75 e 79. Como ben acaba de dicir Chus, quixo o destino que o acto fora inverso. Tras finar Ana o 19 de marzo, foi o Concello de Bergondo quen lle rindeu tributo como unha figura clave do fotoxornalismo español. A mostra, organizada en colaboración co Consello da Cultura Galega e a Asociación Fotográfica Maruja Roca, tivo lugar o pasado mes de maio. A entrega de fotos que Ana planificara asinar e regalar, entre outras, a 5 persoas identificadas aínda vivas das imaxes tomadas por Ana había 50 anos, tivo lugar nun local social de Guísamo. Fotografía e compromiso, título que finalmente tivo a exposición, foi un reencontro, como tamén acaba de comentar Chus, entre imaxes, historias e afectos, que transcendeu o homenaxe para convertirse nunha celebración da dignidade e a resistencia diante das injustizas dunha comunidade rural. Aquelas fotografías, tomadas con sensibilidade e valentía, non só documentan unha loita social, senón que gardaron a forza íntima de quen se enfrontou á perda do seu territorio defendendo con firmeza unha forma de vida, tal e como reseñou a alcaldesa de Bergondo durante a entrega das mesmas.
Quique, Carmen, Maruja da Primavera, Fina de Mantiñán, Julio, Basilisa, Carmiña ou Lola foron algúns dos protagonistas da retrospectiva a que Ana xa non puido asistir, malia que fica moi presente na memoria popular. Fina de Mantiñán, de feito, aínda lembra ben aquela rapaza de 20 e poucos anos a que rodeaba a policía para quitarlle a cámara. Escondérana na cociña da súa casa, conscientes de que os carretes de Ana agochábanse en revelar a inxusta expropiación de casas e labradíos. Contiñan tamén eses negativos a ollada indefensa e ferida dun pobo, hoxe dignificada para a historia por Ana gracias á toma e publicación daquelas imaxes en diferentes xornais e revistas de tirada nacional. Antes falouse brevemente daquel contexto no que os propios medios de comunicación atopábanse tamén inmersos nun proceso de reconversión cara ás necesidades informativas dunha opinión pública tamén en vías de cambio. O impacto que tiveron as diferentes formas de acción colectiva na audiencia dependeu en boa medida da cobertura que se lles deu, cun incipiente interese polo fotoxornalismo como que representaba Ana, a quen lle debemos unha inxente colección de instantáneas que dan testemunho desa conflictividade social en diferentes lugares de Galicia dos anos 70. Toda información recollida ia necesariamente dirixida a crear opinión, especialmente as imaxes de represión e o uso da forza por parte das autoridades contra as clases desfavorecidas, que transmitían en boa medida esa sensación de xustiza e de dramatismo na situación. Podemos afirmar que a transición á democracia supuxo unha fonda renovación para a fotografía en España, marcada por un contexto internacional de auxe do documentalismo. Ana contribúe decisivamente, como se comentou hai uns minutos, a esa renovación abordando novas temáticas, desenvolvendo un estilo singular que combina a fotografía directa coa representación de sentimentos, tal e como recolle no seu artigo académico chamado Acción e Sentimento, a obra fotoperiodística de Ana Turbau durante a transición publicada na revista Discursos Fotográficos no ano 2022. Conscientes da relevancia da obra fotográfica de Ana, o Consello da Cultura elaborou o catálogo que todos coñecemos para preservar e difundir un legado de máis de 10.000 negativos que, alén dunha estética tan precisa como intensa, documenta a situación política, social e económica deses anos. Remato con un curto vídeo que recolle a secuencia daqueles días de marzo nos que Ana puxo grande empeño por reencontrarse con Quique, Carmen, a nai que o sostiña no colo, Basilisa, Fina, protagonistas, sen querelo, todos eles do novo documentalismo fotográfico. Bueno, a mí me gustaría compartir algunhas cousiñas tamén da miña relación con Ana. Sempre me resulta moi complexo falar disto. Cando nos conocimos Ana e eu, os dous, ela sempre creeu, me parece, afirmar e creer sempre no poder transformador da fotografía, pero cando nos conocimos os dous, o primeiro que me dixo é: Adra, collemos estas fotos, collemos as miñas e nos vamos ao Congreso. E levantámonos, estamos ali ata que alguén mire po que está a pasar no rural. Porque o que eu fotografiei nos Ancares, o que ti estás a fotografiar, é o mesmo. E eu dixenlle, vale. Entón, ao final eso nunca o fixemos, porque esas perniñas creo que non daban para facelo, pero ese era o impulso. Entón, de repente, a relación entre ela e eu foi magnética. Eu viaxaba 3 horas ou 2 horas ata chegar ali ao Quinto Inferno, pasando Piornedo, casi chegando xa a León, volvía, e de repente decía, chamar a Ana.
E de repente salía unha voceciña e empezábamos a divagar sobre fotografía e a repensar sobre fotografía. Entonces, de repente, falábamos de verdade, por exemplo. Conceptos como verdade. Antes falabas da posverdade. Creo que os da vosa xeración cumplisteis excepcionalmente e facedes, ademais, excepcionalmente, pero creo que cumpre tamén repensar as imaxes constantemente, porque creo que vimos nun momento no que, por exemplo, a inteligencia artificial é unha realidade e se decimos que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, estamos deixando o poder que nos manipule. Entón, creo que temos que repensar constantemente todo iso. Bueno, eses eran o tipo de conversas que tiñamos Ana e eu, por exemplo. Recordo unha vez ir no coche e de repente, ¡cling!, un correo de Gmail e poñía, Adra, ¿tú crees que esto es violencia de género? E unha fotografía. Entón, inmediatamente, o que dixen foi llamar a Ana. E, bueno, tuvemos unha conversa, a imaxen era dunha muller nun mercado en Barcelona, con un hematoma en la cun ollo, sí, cun ollo con un moratón. Ana estaba a traballar nunha serie sobre mulleres, porque toda a súa vida estuvo fotografando mulleres. Hai unha entrevista última que se fixo, que se publicará en breve, de Jennifer Novoa, unha gran amiga, investigadora das mulleres fotógrafas entre os 50 e os 2000 en Galicia, que dice Jennifer, atópaste nun momento de revisión do teu arquivo. Como se enfronta unhas fotografías do pasado? E dice Ana, de unha maneira totalmente diferente. Estableces unha mirada distinta, máis reflexiva, creas conexiones que en su momento non eras consciente de ellas. E a seguinte pregunta, isto, bueno, está máis desarrollado, ¿no? Pero a seguinte pregunta que lle fai Jennifer é, recoñeceste hoxe en día nesas imaxes? Sí, pero non como fotógrafa, sino como mujer. Entonces creo que, grazas a nosa amizade, eu empecé a cuestionar a veracidade das imaxes e o poder transformador, e ela tamén empezou a cuestionar todo iso, ¿no? Empezou a ver que tamén era dona das imaxes dun xeito ou outro, e que había unha segunda parte, ese momento, segundo instante decisivo do que fala García Iturbide, no que posee esas imaxes, e xuntando dúas imaxes podes construir algo que movendo unha ou movendo outro nunha parede, nun libro, etcétera, podes dar un mensaxe diferente, non? Empezamos a falar sobre se era unha linguaxe a fotografía. Eu decíalle, Ana, como vai ser un linguaxe? Non ves que non tenemos un código? Digo, o emisor sí, somos ti, máis eu, o receptor tamén, quen vai a exposición, quen ve o libro, pero o código, Ana, que pasa co código? Entonces nos enfadábamos os dous, volvíamos a chamar, a rechamar, había un momento no que decía, non sei, Adra, yo me lo pasaba moi bien. E así é como... A interrumpir un momento en relación co que dis, que curiosamente cando vamos ao cole, aprendemos a ler, pero aprendemos a ler textos. E, sin embargo, co paso do tempo, nos damos conta de que somos moi analfabetos visualmente, porque non coñecemos o poder que ten un punto, unha liña, determinados encuadres dentro dunha fotografía. Entón, sí que temos un amplio conocimiento de textos, da escrita, pero non temos un coñecemento profundo dos elementos, dos códigos que conforman o visual, todo o visual. E algo que descoñecemos e que logo non sabemos por que nos impacta unha imaxe. E iso é que non temos ningún tipo de formación visual, é dicir, hai un analfabetismo visual importante e que non se está correxindo non sei nas facultades de Belas Artes, por exemplo, si se traballa a ese nivel, non? Por que nos afecta unha imaxe cando hai esas liñas, cando hai esa profundidade de campo, todo eso, é dicir, grande desconexo, igual para un reducto da poboación sí, pero maioritariamente non. Nos vemos atraídos polas imaxes e nunca sabemos por qué. Sí, as nosas conversas iban todas nese sentido, en realidade. Entonces, houve un día que nesas conversas nosas que eran tan bonitas, eu dixenlle, pero Ana, tú daste conta de que te estás proxectando tamén, o sea, estuveches proxectando sobre as persoas que fotografabas, e lle puxen un exemplo moi claro, e había cando ves o arquivo que hai no Consello da Cultura Galega e vas vendo foto a foto, despaciño, daste conta como Ana vía unha velliña sentada nun balado e de repente a velliña botábase a reír. Eu penso, o mellor dice, si, vasme quitar unha foto con estas pintas que levo. E era unha risa profunda. E Ana devolvía a risa porque teña ese humanismo que empapaba toda a atmósfera dun xeito tan brutal. E Ana facía esa foto. E temos esa fotografía do sorriso. E pasan 2 frames e temos unha fotografía do rostro que eu chamo rostro de Ana, que é un rostro que eu intentei moitas veces poñer palabras, adxetivos, buscando na raja incluso, que quere decir este rostro? E non son capaz, entón chamolle o rostro de Ana. É un rostro particular, non? Pensado nas imaxes de Ana. Creo que é un rostro que se repite constantemente. Eu chamolle berro, eu sempre digo, é o berro de Ana. É mostrar, non sei, como a dignidade da persoa que sale dun cuadre, non? Creo que a humanidade de Ana
dun xeito ou outro, era capaz de estar fora de campo e ao mesmo tempo non só estar fora de campo, sino estar fora de tempo. O sea, era un instante eterno, baixo o meu punto de vista. Está morta, pero a súa humanidade creo que nos empapa este momento actual. Está viva, en realidade. Eu creo que está viva e sempre estará viva con nós. E aí é onde iban todos os nosos ir e vir fotográficos, a parte das apertas, a parte de ir dar unha charla que chegamos tarde porque tiña merda de pitas nos zapatos e Belén... Sí, eso foi en Lugo, ella tiña que limpar, todo ese tipo de cousas era Ana, porque de repente prendía como nunha silveira, como prendeu en Galicia. Recordo ese día que houve ese evento en Lugo, do que falaba antes Ana, do que falaches ti, e o día anterior tivemos unha entrevista conxunta e sempre ando detrás desa peza, como facías ti un chamamento por esa imaxen que podemos mañá, se queres, a ver se nos publican nos medios de comunicación, ti buscas a foto e eu busco a entrevista completa, na que era unha entrevista moi longa, nos que os dos falábamos de fotografía e nos empezábamos a debatir sobre estas cuestións e un momento no que houve unha pregunta que lle dixen a Ana, pero tú por que estuveches en Galicia? E de repente é como que, wow, nunca me parei a pensalo, ¿no? Porque creo que vamos un pouquiño, e aí é onde vos dou un pouquiño non de caña, sino abrazo, as historiadoras como Ana, ou as persoas que falades de teoría da imaxen, porque creo que dun xeito ou outro todos nos vamos apropiando das imaxes, e collemos as imaxes de Ana para isto, para aquelo, e creo que Ana ten moita sorte, porque son persoas que ideolóxicamente estamos na mesma onda. Antes falábase de Vietnam e que a fotografía parou unha guerra. Eu creo que non. Susan Sontag decía que sin unha conciencia política relevante as imaxes caerían no matadoiro das imaxes, non? Entón, creo que Ana tuvo moita sorte e nós temos moita sorte de tela, porque somos persoas que ideolóxicamente nos abrazamos dun xeito ou outro, non? E iso non sei, esa é a miña relación con Ana, e o que sí que vos agradezo a todas as persoas que acompañades actualmente, que acompañastes e seguides acompañando a súa obra, pero creo que todos temos que facer tamén un exercicio de responsabilidade, de darlle o sentido ás imaxes como ela lle gustaría que se lle dera. Porque hai imaxes que obviamente son documento, e me vale pensar cando foi as votacións esas caciquís, non? Que colle unha fotografía e se ve pois un panteón e a súa man suxeitando, pois, non sei, unha partida de defunción, supoño, porque había un voto que se estaba emitindo que non era un voto xusto. Eso é un documento visual, non? Eso é un documento. Pero é unha foto que a Ana nunca marcaría para meter nun libro, nunha exposición, nunha retrospectiva. Ela escollía a foto do matrimonio, porque esa foto sí que tiña esa forza. Entón, eu creo que temos unha responsabilidade de, xa que tuvemos a sorte de acompañala, e saber máis ou menos como iba pensando, de seguir acompañando as súas imaxes, e non que se apropien certos pensamentos, porque non sabemos como é o devenir das vindeiras políticas. Entón, creo que temos esa responsabilidade e o que vos pediría é simplemente, non sei, dar as gracias, e sobre todo tamén a ti e Dani, que estás facendo unha labor increíble, e que disfrutes de todo isto, porque Ana é eterna, está viva, e creo que esa humanidade se ve nas imaxes e é un tempo eterno. E nada máis. Sí que creo que é interesante, por eso tamén me gustaba non ter como un guión nesta segunda parte, para poder establecer un diálogo, non? Entre as persoas que estades aí, que seguro que mirades a obra de Ana tedes algunha relación, os que estamos aquí, e Pepe, Margarita, que estades aquí, non? Porque creo que é bonito, deste xeito, rematar a homenaxe, non sei, Dani, non sei, un diálogo entre todos, non sei se tedes, ou se hai xeito, non? Marcelino, de poder, sí, estaría bonito, non sei, alguén que se anima a decir algo. Rubén? Non. Bueno, quero presentarvos a Rubén, que se achegou a exposición e que estivo traballando aí nunhas imaxes, revisitando as ubicacións da AP9, non? Si nos queres contar un pouquiño esas sensacións túas ao longo do tempo. Bueno, foi un pouco por casualidade, non? Foi un pouco por casualidade. Eu andaba intentando documentarme sobre o que é o encordo de Cecebre, non? O encordo do que bebe auga a cidade da Coruña. E entón, moi cerca, na aldea de Horto, coinciden dous destrozos brutais que son por unha parte o propio encordo que separa, que fende a parroquia en dúas partes,
E por outra parte, un par de anos despois, a construcción da autopista. Moitas desas fotos que aparecen no libro de Ana sobre os piquetes de Guisamo se dan no territorio ese que antes decía Ana Tomé, que son do Concello de Abegondo. Entón, para min, tamén porque me interesa a fotografía, fíxoseme moi curioso intentar reproducir eses lugares, eses lugares que Ana fotografou, pois agora, 50 anos despois, porque me parecía tamén unha forma de revisitar eses momentos fotográficos que me parecen impresionantes e que me parecen impresionantes sobre todo tendo en perspectiva que falamos dos anos 75-76, unha rapaza en Galicia soa facendo ese traballo nun entorno que non hai que mirar demasiado, nin darlle demasiadas voltas para aún darse conta de que é un entorno machista, un entorno duro, vale, un rapaz que agora vive nunha aldea, pero que un imagina ese traballo e tiña que ser absolutamente impresionante. E non podo decir así moito máis, porque o meu é admiración, entón non vou ser objetivo. Non sei se hai algún aporte ou algo. Eu teño unha pregunta sobre todo para elas, non? Que como que se sinte o ter a responsabilidade de xestionar agora todo un arquivo tan grande con tantos matices e como decir esta foto vai, esta non vai. Bueno, eu penso que aí as persoas que estamos acostumadas a ver, a apreciar e valorar e cando coñeces ben o traballo tamén de alguén cada vez máis, estamos de acordo. Como que a ves, igual que la mesma tamén ou calquer creador seleccionades ao final dentro de todo o que facedes, pero sí que é certo que, bueno, pois é unha responsabilidade, obviamente hai unha parte tamén que ao final é inevitable que en algún momento sea subjetiva, pero creo que eso tamén é interesante. En moitas ocasións, como fan un comisario, según a visión, que ao final é o que facemos, unha escolma en certos momentos, pero frente a traballando xa con todo ese conxunto de imaxes previamente xa validadas por ela mesma, en realidad, eu penso. Sí que é certo que agora, claro, e Dani está aí somersido, aparecen moitísimas máis, hai moito como cando que decía, estuve na súa casa e estaba vendo moitísimas que non están aquí, se non me equivoco no Consello, de como outra segunda volta, a Galicia, como van moitas, pero nos 90 hai moitísimas, encontraba incluso xente coñecida da cidade, de moitos lugares, e claro, pois aí hai moitísimas que estou segura de que ela non seleccionaría moitas delas, porque había moitas que, en que son interesantes, decías, bueno, esta é a foto, ou estas, ou quizá esta, pero moitas outras, pois era como ese estudio de esto en eso, pero non é esta, non sei. Para mí es importante comprobar y ver cuáles fueron las copias que ella positivó. Y también las hojas de contacto, como las hojas de contacto forman parte de la obra. Son importantísimas para valorar por qué esta fotografía y esta no. Normalmente no había reencuadres. Pero sí es cierto, bueno, te voy a hablar ahora en castellano porque decías que a veces te pierdes. No, hasta ahora he entendido todo bien, ¿eh? Sí, no. Que... Habla en gallego. Ahora se me acaba de ir con esto. Sí, bueno, no sé si era esto lo que iba a decir, pero es... Estas follas de contacto. Sí, que claro, no sé si era esto exactamente, pero que estamos traballando... o que decía que dis ahora tamén, pois con eso que xa ela, positivo, ou incluso a veces vemos moi repetida alguna imaxe en diferentes
tamaños, outras non, pero o que iba a dicir é que, e antes mencionaba unha que me encanta de Obao, desta Xitana na boda, das máis coñecidas, así no, que hai moitas, pero que decía, esta non a temos, non a vimos das de época que estábamos cando fomos ahora a última vez que fomos a Barcelona, e pois hai algunhas que non sabemos por qué, non? O que pasou, porque non está aí físicamente ou seguramente en algún momento aparezca. En algún armario que hace 3 días no existía. Porque obviamente unha das... Bueno, y la poca importancia que ella daba a las copias de época, porque para ella eran copias de trabajo. Fue a partir de... Con anotaciones diferentes... Bueno, que al final esto es el valor, ¿no? Sí. Y yo también valoro muchísimo la revisión de todos los negativos no relacionados con Galicia, que ella misma empezó a hacer digitalizaciones. Pienso que esto es muy importante. Son las que tú viste cuando fuiste... Bueno, toda esa longa jornada que era como de Galicia, pero outras diferentes, e a maioría prácticamente... Bueno, había do rural, tamén había diferentes sitios, pero sobre todo de Santiago, non? E entonces me interesaba moito velas, pero eu iba, aparte de pasar esos momentos que non podo haber moitos, tamén na exposición de Carta Blanca, porque acababa de operarse e era máis por teléfono, por mail, tamén con vos e tal, e necesitaba como ese tempo de coñecernos de outra forma máis persoal, tranquila, de poder falar, e me interesaba moitísimo, e o que lle decía eu a Ana, coñecer esa parte que non é coñecida aquí, digamos, que é todo o demais que non é Galicia, o que non está aquí, e que sei que moito menos, pero era que, porque non sei demasiado de isto e quero velo, non? E entonces, pois eso foi unha parte fundamental, aparte de que foi tamén cando nos coñecemos personalmente. Tamén foi unha fundación e, bueno, foi todo Esta es la responsabilidad que tenemos de comisariar una exposición retrospectiva sin ella. Esto es... Y además con un material que aún desconocemos. Como os he comentado, a finales de año vamos a tener prácticamente todo el archivo digitalizado. Seguramente hay muchos tesoros por descubrir, pero los criterios para poder decidir esta foto sí, esta foto no, sin Ana, la pregunta que tú hacías, yo personalmente elijo las fotos que me atrapan independientemente de si están relacionadas con su faceta fotoperiodística o tienen que ver con la etapa de Calatañazor y las mujeres de Calatañazor. Tengo como sí, de viajes tengo como no muchas, pero... y me ocurre mirando fotografías, primero supongo que es porque hemos visto muchas fotografías y de forma inconsciente pues te atrae una fotografía, después analizas por qué te atrae, pero de entrada cada vez me fío más de este coup de foudre, ¿no? De este enamoramiento por una fotografía y después viene el análisis. No sé si esto es muy ortodoxo o no. Pero... algunas de mis favoritas son de Cataluña, o sea, cuando fui a Barcelona iba a seleccionar también para Arco, y esa primera vez y para tener también la galería físicamente, más allá de los contactos y de conocer más, y bueno, no sé si la mitad, pero muchas eran de Cataluña maravillosas, que muchas menos, pero muy potentes algunas también. Y también quiero deciros que de las que me enamoraba coincidía con Ana, con lo cual esto es muy reconfortante, ¿no? Y bueno, esta relación... Yo creo que se ven, sí. Se ven. Y yo lo he dicho
me siento muy privilegiada de poder haber estado a su lado. Voy a mencionar unha cosa que tamén Ana, bueno, Ani sabe, pero te faría moitísima ilusión porque dentro de París Foto hai unha sección que, como eles, non me lembro o nombre exactamente, pero El Pour Paris Foto. Comisariada, que selecciona mulleres dentro da feira, mulleres artistas, fotógrafas que había que presentar, non? Eu presentei a Ana, é unha das seleccionadas, e unha das imaxes das poucas que mandei, que había un límite tamén, pero foi des comedias e los inmigrantes en Rubí. Sí, pero la del emigrante es para otra publicación que también seleccionaron, que estará solo dentro de la feria, que hace una editorial gráfico. O sea, empezamos muy bien, porque se trata también, claro, de darla a conocer, ¿sabes? Nos pone en valor, ¿sabes? Un trabajo, lo que decíamos, que siendo muy conocido y reconocido a un nivel, a otro aún es totalmente desconocido. En Arco era como no la conocíamos. Si estuviera con nos podía ir a ver a Torre Eiffel, porque a última vez comentaba sempre a anécdota de que había un ciclo de cine sobre Vietnam, que iba con Lorenzo y decía, y nos fuimos y no vimos la Torre Eiffel. Entonces estará por ahí voando, ¿no? Supongo. Yo iré a primera noche. Pues yo, Adra, si me permite, me puedo poner de pie, yo soy un poco como mi madre y si no la gente me pone nervioso también. Como me toca un poco de cerca el tema de archivos, me ha gustado mucho la pregunta que has hecho. Entonces sí que os quería contar 3 o 4 anécdotas de mis últimos 6 meses de vida, que están siendo un poco extraños, también os lo digo, bonitos por una parte, durísimos por otra. Sí que hay una cosa que ya que aprovecho que estoy aquí, ni Nordés, ni Photographic, ni Adra, ni el Consello, ni nadie podría hacer un trabajo si yo me hubiera venido abajo, y te tengo que agradecer, Marce, que nos estás aguantando a todos nosotros y al final todo esto se puede hacer gracias a ti, ¿vale? No me lo quería olvidar. Aquí está todo lo que no estamos hablando hoy, es decir, estamos hablando de 12.000 negativos, bueno, 10.000 negativos, 2.000 diapositivas traje la última vez en el Consello. Estamos hablando de negativos, María. Tienes un marroncito ya lo sé. Todo el trabajo digital. Me ha encantado lo que habéis dicho de tener los contactos, de cómo positivaba Ana, etcétera, porque mi vida es, el otro día hablaba con Silvia Omedas de Photographic, oye, y cuando yo estoy aquí mirando fotos y veo una foto típica, señora gallega, vestido negro, y un rayote en el negativo blanco, digo, oye, yo sé Photoshop, yo soy diseñador. Lo restauro, ¿no? No pasa nada. Y dice, bueno, cuidado, depende. ¿Por qué? ¿Cuál es el criterio? ¿Hasta dónde, no? Y ahí empezamos a hablar de, claro, cada digitalización o cada fotografía, en el fondo es lo mismo que una positivación. Es decir, ¿dónde llegamos? Yo siempre le decía a mi madre, yo estoy en mi etapa HDR de mi vida, me gusta el contraste, y me decía, bueno, ya a ver si se te pasa hasta ya de fondo una vez. Con lo que es tremendamente complicado. O sea, ya no solo es escoger, sino pues cómo interpretamos todo eso, que es realmente difícil. Y cosas que estoy viendo mi día a día, siempre le digo a mi pareja y a mis amigos que lo siento, me estoy volviendo absolutamente monotema, pero bueno, ese tema mola más que el Real Madrid contra el Barça, entonces no está nada mal. Ejemplo, viaje a Ávila 2004, ¿vale? Yo estoy como muy obsesionado en bajar terabytes de espacio de esto. Viaje a Ávila 2004, muy bien, lo abro, la típica foto que podríamos hacer cualquiera desde el coche, autovía corriendo, un letrero. Otra, digo, voy a borrar, digo, no, espera, hay una de un pueblo, una foto de un membrillo que podríamos hacer cualquiera. Dani, borra esta carpeta, vale, una menos. O sea, una menos es como en casa de mi madre cuando consigo sacar una cajita o algo, bueno, ya quien lo ha vivido sabe lo que es. Digo, bueno, no la borres, tira adelante. Y entonces veo centro de Ávila, calles, centro de Ávila. Digo, esto lo podría haber hecho yo, o un Instagram random de cualquiera. Y entonces veo una iglesia. Mi madre haciendo... Y entonces veo que empieza a fotografiar una boda. ¿Cuándo ha hecho fotografías Ana de una boda?
y veo como que, pero de todos, de toda la familia entrando. Y entonces están entrando en la gran iglesia o algo que sea, entrando. Y hay dos mujeres gitanas, parecía incluso gitano romano, es decir, para que veamos también un contexto socioeconómico, pidiendo. Y entonces es muy divertido porque estaba haciendo la boda y foto a foto, foto a foto, foto a foto se va acercando a las señoras. Y esas señoras que estaban pidiendo, cuando todo el mundo de la boda entra en la oscuridad de esa puerta, hay una que sigue pidiendo y hay otra que sale con cara de cabrones, no me habéis dado nada. Y entonces, ¡boom!, la foto. Y yo me he mamado 70 fotografías de una carpeta que no tenía ningún interés, pero había una fotaza. Y esa es mi vida y nada, y os lo quería contar un poco a colación de lo que estabas contando. Tú no borres nada. No borres nada, no tires nada, vamos a ver. Si alguien me quiere regalar un piso, pues me parece bien. Sí, non sei se hai como máis cuestións. Esa é unha táctica de fotógrafo para coller a foto que la quería, que era esa, claro, sí. Non sei se hai máis cuestións por aí ou alguén que quera comentar algo. ¿No? Damos por finalizado logo. Sí. Bueno. Espero que podáis venir a Barcelona del 26 de mayo al 30 de agosto para ver la retrospectiva de Ana. Esperamos. Pois estáis convidados. Hay un material. Ben, moi brevemente, primeiro agradecer a todos e a todas as persoas que nos acompañastes en presenza ou en distancia nesta nova parada na homenaxe a Ana Turbao. Hai terras que son bendecidas por moitas cousas. Non estamos seguros de que a nosa foi bendecida pola naturaleza, exuberante, magnífica, preciosa, pero a veces estamos tamén bendecidos as terras, as linguas e as culturas por milagres que aparecen como esta mociña que un día chegou coa súa ollada diferente, que non soubo mirar de outra maneira, que chegou co seu talento, que chegou coa súa arte, que chegou co seu compromiso e nos fixo un regalo absolutamente inesperado. Porque non coñeceríamos da mesma maneira o noso pasado, tamén ese pasado oculto que non está na superficie, pero que ela soubo que a súa olla a descubrir e fotografiar, esas persoas que están nas marxes ou que están na segunda fila que non se ven ou que se ocultan porque non son o máis glamuroso da sociedade, etc. Ela descubriu, documentou e retratou todo iso para nós e, por tanto, creo que somos realmente afortunados por iso. E o Consello da Cultura Galega é especialmente porque nos recibimos cunha xenerosidade que nunca poderemos agradecer ese legado. Somos conscientes de que non lle deixou o Consello da Cultura Galega, lle deixou a Galicia, que deixou o povo galego, pero de alguna maneira o orgullo de que nos escollese como custodios dese legado, sabendo que nós o íamos conservar con todo o mimo, que o íamos disponibilizar para que todos puderan acceder a él e que de alguna maneira nos íamos cumprir o compromiso que adquirimos sin que ela nos lo pedise.
O compromiso que nos adquirimos de manter acesa a súa memoria durante moito tempo, pois nós estamos intentando cumprilo da maneira mellor posible e espero que con a axuda de moitas e moitas persoas que están hoxe aquí ou que nos seguen na distancia. Aquí falouse hoxe moito, díxose varias veces, imaxes, historias, afectos. E eu diría tamén que gratitude, que memoria e homenaxe. Nós imos seguir, hoxe un punto de aparte, porque nós imos continuar de unha maneira ou outra, a exposición da intimidade da imaxe sigue a súa itinerancia, viaxou polo eixo atlántico no inicio, pero Ana tamén foi a Lugo, estaba ali, e logo foi a Castro de Rei, estaba Margarita, non Castro Verde, Castro de Rei, que está aquí reivindicando, pobre. Sempre o confunden e xa me convencín de que Castro de Rei non existe. Pero como non existe, é un terreo moi bon para todo tipo de propostas. Tiña que decirlo porque vai así co corazón ferido. É que pasa algo con Castro de Rei, que é verdad que non existe, porque o que chama Outeiro de Rei, porque está a Fundación Manuel María, e claro, é máis coñecida, pero de Castro, con Castro Verde hai unha especie de río subterráneo. Pero claro, pareceme moi raro, Chus, que cheguemos a eso. E está en Otigueira e continuará, pero non é tampouco o único tipo de actividade que nós queremos facer, sino que queremos continuar e, insisto, a colaboración de todos e, naturalmente, que estaremos en primeira fila cando se faga a retrospectiva. Como non? Ela estaba moi ilusionada con iso. Claro, claro, por favor. Se viva, o sea que, sí. Eu quero me quedar con dúas cousas. Por un lado, coa última visita que ela nos fixo moi poucos días antes de morrer, que tamén foi cando estivo con algúns de vós e que estaba luminosa, absolutamente viva, superadas as partes máis dolorosas da enfermidade, ou polo menos aparentemente, sin aquel... e chea de proxectos, vellos novos proxectos, digamos, non? Estaba e foi realmente maravilloso compartir con ela aquel día que pasou, viña dos proxectos, iba para outros proxectos, e tiña unha vida espléndida por diante. Toda esa imaxe é coa que me quero quedar, como me quero quedar coa ola, a auténtica onda de entusiasmo, de afectos, de dor pola perda tamén, pero de persoas de distintos lugares de Galicia e de distintas xeracións tiveron naqueles días palabras de respeto, palabras de homenaxe, palabras de gratitud para a túa. Así que seguiremos. Espalda, te molesta. Pues oye, que vamos a beber, Sí, bueno, son